Vamos a comenzar a convocatoria da sesión ordinaria do Concello de Ribadavia, o pleno correspondente ao día 28 de marzo de 2019. Darle a benvida aos concelleiros, concelleiras, ás persoas que nos siguen a través da página web do propio Concello e ás persoas que nos siguen tamén Salón Plenario. Vamos a empezar polo punto número 1 da orde do día, que é a aprobación se procede do borrador das actas da última sesión celebrada, que foron o 24 de febreiro en sesión ordinaria e 15 de marzo en sesión extraordinaria. Non sei se algún grupo ten alguna cuestión que decir ou alguna cousa que poder de manifesto. Entendo que non. Entendo que queda aprobado con unanimidade. Ben. O segundo punto é a dación de conta das resolucións da alcaldía segundo o expediente que se haxa na sesión. E o terceiro punto, que é ratificación do acordo de solicitude de subvención no programa de axudas a proxectos singulares de entidades locais que favorezcan o paso da economía baixa en carbono de data de 15 de marzo de 2019 a requerimiento do IDAE. Que explique o señor secretario o acordo, porque é unha cuestión breve técnica e, por lo tanto, que explique despois xa, se queredes falamos agora. Visto o requerimento de subsanación de documentación formulada por IDAE en relación ao acordo adoptado por o Pleno do Concello de Ribadavia en sesión de data 15 de marzo de 2019, propónse a ratificación do punto segundo do acordo nos seguintes términos: suprimir o inciso, asumindo o compromiso de habilitar crédito suficiente para a aportación municipal para solventar a dotación da cofinanciación cero para llevar a cabo, e sustituído por aprobando a dotación orçamentaria para llevar a cabo o 100% do proxecto progresado. Manuel, contribuís por Galicia. Vale, boas tardes a todos os que se encontran nos problemas que estamos con o siguiente temáticamente. O noso como vais a falar. Brian, en común. Sí, moitas gracias, boa tarde a todos e a todas. Non ten moito máis debate, non estamos de acordo con a subsanación, como con a maneira. Por tanto, vamos a favor. Jacob BNG. No mismo sentido, creo que non cabe debate, a voz de sobra. César, Partido Popular. O noso voto é favorable. Moi ben. Por iso noto o noso voto evidentemente tamén é favorable, porque é unha cuestión, como ben decides, que ven imposta ou requerida por parte da propia idade. Pasamos entón votación, entendo que é por unanimidade. O punto número 4 é inicio de expediente de deslinde entre Carreiro de San Cristóbal e a Pedreira de propiedades comunitarias. Explique o señor secretario de Acordos, e despois pasamos ao debate. A Comisión Especial de Contas, na súa sesión ordinaria data de 21 de marzo de 2019, adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, iniciar o expediente de deslinde de bens entre o Carreiro, referencia catastral 320 70A 012 090 19 00 IV, polígono parcela 90 19, titularidade do Concello de Ribadavia, e as parcelas colindantes de titularidade privada. Notificar aos donos das lendas vendeiras e titulares de outros dereitos reais que estean constituídos sobre o ordenamento das lendas o inicio do expediente de deslinde, indicando o día, hora e lugar en que comenzarán os labores do deslinde para que presenten as alegacións e probas que estén pertinentes. Publicar a realización do deslinde no boletín oficial da provincia e no tabuleiro de anuncios do Concello de Ribadavia con 60 días de antelación a data na que se procederá ao comienzo do traballo de deslinde. Fixar como data de inicio do traballo de deslinde o quinto día hábil seguinte á finalización do prazo de 60 días previsto para a publicación do anuncio de deslinde no boletín oficial da provincia, fixándose o comienzo das operacións ás 12 horas e nas Pedreiras San Cristóbal de Ribadavia. Designar como práctico da corporación para participar nas operacións de deslinde a doña Begoña Reyes Rodríguez e dona Mercedes Álvarez López. Notificar aos interesados, donos das leiras vindeiras e titulares de outros dereitos reais, a posibilidade de que presenten cantos documentos estimen pertinentes para a prova de defensa dos seus dereitos ante os 20 días anteriores ao comezo das operacións. Sometida a votación a proposta ao texto sin interpretar. Votos a prol, PSOE e compromiso por lei.
Se reservan para o pleno, Partido Popular, Ribeiro en Común. Fica determinada de sitio favorable, levándose a pleno en calidad de diputado. Muy bien, Manuel. Vale, como se anuncia en los informativos, una vez de revisar la documentación de nuestro gobierno, nosotros podemos informar. Muy bien. Brian, Ribeiro en Común. Con eso tamén. Jacobi. Tamén. Muy bien. César. Podemos aprobar. Javi. Ben, pois o noso tamén, por lo tanto, penso que se está todo dito, se falta falar nas comisións, por lo tanto, Muy bien. Pois pasamos a un quinto punto do día, que é o nomeamento do poeta don Xosé Carlos Gómez Alfaro, fillo predilecto do Concello de Ribadavia. Quería sacar o señor secretario. A Comisión de Cultura e Medio Ambiente, na súa sesión ordinaria de ata 21 de marzo de 2019, adoptou o seguinte dictamen. Tramitado o procedimento establecido no Regulamento de Obras e Inscripcións do Concello de Ribadavia, adoptoume no Pleno do Concello nomear a don Xosé Carlos Gómez Alfaro, fillo predilecto do Concello de Ribadavia. Publicar o presente acordo no Boletín Oficial da Provincia e na página web do Concello. Someter a votación a proposta obtense os seguintes resultados. Fica examinada de sitio favorable por unanimidade, levándose a pleno en calidad de dictamen. Bien. Manuel. Sí, o noso voto é favorable, sin dúvida. Viñamos facendo todo o proceso desde o inicio do expediente. Brais, Ribeiro en Común. Ben, nós como grupo promotor deste nomeamento, mellor dito, como grupo promotor de que se represente por este pleno, de nada, agradecer a todos os grupos o respaldo e tamén agradecer a diligencia a hora deste nomeamento, diligencia que agardamos se manteña a hora tamén de executar o acto que nos entendemos que debería haber e se os que se volvera acto de entrega e de nomeamento. Focar, reiterar o agradecemento e nada máis, muchas gracias. Muy bien. Jacobi, Benegá. Creo que na mesma línea que aprobábamos no anterior pleno a proposta de inicio de expediente, o voto é favorable ao nomeamento. Muy bien. César. Sí, nós votamos a favor. Muy bien. Pois, o noso tamén é favorable, non ten sido outro xeito, e podemos traballar no acto, e así mesmo a darlle pois, esa difusión correspondiente ao nomeamento. Muy bien. Entendo que tamén queda aprobado por unanimidade e pasamos ao sexto punto do orden do día, que é a moción de Ribeiro en Común para que a Xunta de Galicia rehabilite e oferte vivenda pública en Ribadavia nos inmobles propiedades do Concello. Que dé os acordos, señor secretario, perdón, e procedemos ao debate. Comisión Especial de Contas e Normativa de Facenda, na súa sesión ordinaria de data 21 de marzo de 2019, adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, que o Pleno do Concello de Ribadavia lle reclame a Xunta de Galicia a prioridade para Ribadavia da reforma e rehabilitación dos inmobles no casco histórico de propiedade municipal co objetivo de destinados para a vivenda pública, sendo compatible esta acción co anunciado Plan Resuelto. Segundo, que o Pleno do Concello de Ribadavia lle pide a Xunta de Galicia que se priorice a reforma de inmobles municipais xa en máis dunha administración pública sobre a adquisición de novos inmobles privados sen menoscabo do citado Plan Resuelto. Sometido a votación a proposta, obtenso sin resultado. Votos a favor, PSOE, Ribeiro en Común. Se reserva para o Pleno con permiso por Galicia, Partido Popular. Fica dictaminada de xeito favorable, levándose ao Pleno en calidad de dictamen. Muy bien. Manuel, con permiso por Galicia. Perdón. Brais. Muy bien, muchas gracias. Como hay compañeros que teñen que sair un pouco antes, pues de estar sintetizado muy rápido. Esta moción, digamos que é a continuidade de que Ribeiro en Común ten traído a este pleno sucesivas veces durante esta legislatura. E trátase de abordar, desde o noso punto de vista, con urxencia, os inmobles propiedade do Concello. Estamos a falar de inmobles que se atopan en situación de ruína, que son unha administración pública en certo Concello e que se atopan a mesmo corazón do casco histórico, cousa que nos entendemos, cando menos hai que subsanar con urxencia.
anuncia públicamente de que inclúese a Ribadavia no programa de rehabilitación de vivendas Resolve, así denominado. Para explicarlo muy rápido, este plan de rehabilitación va dirigido a inmuebles de titularidad privada, inmuebles que tienen que cumplir una serie de requisitos que así estipulan las bases del programa, en las que no tampoco queremos entrar en esta moción, porque entendemos que no se determina. Lo que sí entendemos é que na lógica da boa xestión dos recursos públicos entendemos que dada a situación de anos e anos na que se atopan estes inmobles tamén públicos, entendemos que o lógico de racionalizar ben e gestionar ben os recursos públicos é que a administración, neste caso a Xunta, priorice os inmobles que xa están en maus dunha administración pública, neste caso o Concello, e por iso mismo nos traemos aquí. A intención desta moción, folga decir, non é contravir ni contradecir que non se inclúa a Ribadavia no plan Resolve, sino decirle a Xunta de Galicia, xa que tivo a ben incluir a Ribadavia neste programa, teña tamén a ben, porque é pura lógica colaborar con esta institución que ten en propiedade certos inmobles e colabore con nos, goberne quen goberne, a poñer en funcionamento estes inmobles, tal e como ven reclamando un plano toda a legislatura para vivenda. Nos entendemos que ten que priorizarse a vivenda. Creo que os barrios históricos ou se dinamitan e se enchen de vida, ou senón museos ao aire libre non tenen tampouco moito percorrido real. Por non falar xa, e sin entrar a reiterar os argumentos de reunión común en anteriores plenos, nos entendemos que é pura lógica, e debería ser así tamén esta lógica dos recursos públicos que gestiona a Administración da Xunta de Galicia, é que se o Concello te ofrece inmobles, evidentemente a xestión é moito máis eficaz e eficiente. Por lo tanto, pedimos que se vote a favor desta moción e se lle reitere, se lle envíe a Xunta de Galicia o acordo plenario. Sin máis por ahora, moitas gracias. Ahora sí, Manuel. Vale, pues muy bien. Me parece una boa iniciativa. Este portavoz se presentou unha moción en outubro 16, referíndose a que se retara alguna das vivendas propiedade do Concello que fora adquirida gracias a unha intervención no seu momento do IBUS, da Consellería, como decía o portavoz de Ribeira en Común, todos vimos na prensa que a Xunta estenderá o programa de Resolve a Tui, Coruña e Ribadavia. Cada boa noticia que se acorden de un casco histórico quizás o máis relevante para nós, sin duda, de todo Galicia. Parece unha boa iniciativa e pouco máis que decir, vamos a votar a favor ahora. Xacobe. Se podemos fixar un nexo de unión entre os plenos desta legislatura, creo que as mocións relativas ao casco histórico é unha delas. En todo momento, casi todos os grupos fomos presentando mocións no sentido de a necesidade de actuar no casco histórico, e eu creo que esta é unha boa proposta. Os plans que se tiveron feito de realización de vivenda en outros momentos, en outras épocas, normalmente viñan acompañados tamén unha parte dunha inversión pública para efectuar por parte dos gobernos locais, e a verdade é que neste tamén podría ser do mesmo xeito, e se non é, a reclamación do pleno de Ribadavia vaya por diante para que se efectúe esta inversión, e a proposta que se fai por parte de Ribeira Común, a verdade é que unha proposta interesante que pode beneficiar ao conxunto do noso povo. Entón, o voto é favorable. Ben, gracias. Pois nos vamos a votar a favor tamén da proposta. Nos estamos a acordo con o que se dice e entendemos o que dicía o Concello de
excluinte isto co plan Rexurbe, con inclusión no plan Rexurbe, e máis entendo que complementarios, que pode ser o plan Rexurbe unha ferramenta para acondicionar vivendas no casco histórico e evidentemente o que se pide que é o acondicionamento de inmobles de titularidade municipal, pois tamén é unha parte importante do que hai que desenvolver no casco histórico. Por poñer un punto quizás de lixeiro desacordo, o concepto de priorizar. Nos non entendemos que haxa que priorizar unha cousa sobre outra, porque xa digo, son cuestións totalmente diferentes e que ambas se poden levar a cabo. Ou a inclusión no plan de Rexurbe e, por outra banda, a participación ou a sinatura de convenios ou calquera outra ferramenta administrativa co Concello de Ribadavia para levar a cabo a rehabilitación de inmobles de titularidade municipal, porque non olvidemos, son inmobles de titularidade municipal e o titular pois ten que dar un xeito incentivar ou relacionarse con estas administracións para buscar vías de convenio, de colaboración para levar a cabo a reforma dos mesmos. Nós, por lo tanto, como dicía claramente Xacobe, todos os grupos ao longo desta legislatura estamos traendo mencións relativas a mellor do casco histórico, todos somos conscientes da importancia que ten o casco histórico para o desenvolvemento de Ribadavia e que ten que ser un dos polos sobre os que xire, un dos eixos sobre os que xire o desenvolvemento turístico deste concello. Entón, todo o que se xa mellorar a imaxe, nós posteriormente traemos tamén unha moción relativa a mellorar da imaxe no casco histórico que debatiremos despois, que é a do soterramento do cableado aéreo, pero xa digo, todas as iniciativas que vayan encaminadas nesa liña nos parecen moi positivas e, por lo tanto, pues, evidentemente votaremos a favor. Nos anunciamos na comisión o noso voto favorable á iniciativa, non? Parecenos unha boa iniciativa. A pesar que en tempos, seguramente, se esta iniciativa se estaba encaminhada, recordemos como gran parte deles foron adquiridos pola propia Xunta de Galicia no seu momento por Xestur e despois foron cedidos ao Concello de Ribadavia. Despois, naquelas épocas, era cando realmente estaba baixo o noso criterio un bo convenio, que era o convenio de área de rehabilitación integral, onde realmente se promoveu e se facilitou pois, aos vecinos gran parte do que é a conservación do casco histórico, e como ben dicía pois Xacobe, pois con ele viña unha partida onde realmente a parte de vir diñeiro, onde o Concello tamén tiña que poner unha parte, pois era para as actuacións públicas, onde realmente, pois eu penso que moitos cascos de Galicia pois hoxe están conservados pois gracias a esas actuacións, esos convenios, que era por parte da Xunta de Galicia, por parte do Estado e por parte dos concellos que firmaban eses convenios. Para nós foi un error frenalos, que agora costa moito outra vez poñer a xente, unha vez que funciona a maquinaria que está engrasada, é unha tontería cortada, porque a xente xa ten o dinamismo, entonces pois o boca a boca aquí nestes povos pequenos, e nestes concellos pequenos funciona moito. E basta que o veciño faga unha cousa para que os demais se suman a ele. Entón, pois, iso xa en Ribadavia xa estaba ganado, xa estaba conseguido, porque non só en Ribadavia, senón que tamén se conseguiu o primeiro núcleo rural de todo Galicia, que foi San Cristóbal, na integral lunar. E ali tamén xa podía empezar a funcionar o engranaxe. Por lo tanto, como non vamos a apoiarnos esa iniciativa onde fomos partícipes, a pesar de que xa viña nun goberno anterior, ese ano que funcionaba moi ben, nós non fomos firmando eses convenios porque entendíamos que era unha boa cousa que funcionaba ben e que era boa cousa para os vecinos. Por lo tanto, eu entendo que hoxe, a pesar de que volve a estar o ar encima da mesa, volve a costar outra vez poñer a xente outra vez en funcionamento, pero bueno, pois eu entendo que moitas veces a administración pública ten que ir outra vez por diante, e cando non termino se ten eses inmóveis, cando é pois darlle un uso, sobre todo moitas veces pois para venda social, para vender as obras e con unha se fala da función. Por tanto, o noso voto é favorable. Manuel, en segundo turno. No. Brais. Eu, como autor da moción, prefiro independientes, se nos calará o alcalde de utilizar para o final. Moi ben. Xacobe. No. César. No. Non. Brais. Ben, moitas gracias. Ben, sobre todo, como sempre se di, agradecer o voto favorable de todos os grupos e matizar un par de cuestións, porque
desembolso de recursos públicos. Punto número 1. Punto número 2. Tamén falamos de priorizar porque os recursos son limitados. Existen, a veces son cuantiosos, cuanto máis grande a administración, maior é, pero son limitados en todas as administracións. E terceiro, tamén, a rastro de investimento. Ribadavia ten 5.000 habitantes, e datos, por exemplo, ten bastante máis, tamén. Non estou menoscabando a importancia da Ribadavia, estou dicindo que unha administración como é a Xunta, o lóxico é que desde o Concello indiquemos cales son as nosas prioridades. E para que vieron común as prioridades de investimento e de axuda da Xunta de Galicia en materia de vivenda e en materia de casco histórico, teñen que ser os inmóveis propiedade actual do Concello de Ribadavia. Porque, ademais, estamos colaborando con outra administración para gestionar ben os recursos e para poñeros en disposición da ciudadanía, que aquí, o fin, é do que se trata. Por iso, eu falaba, en Goberno Común falábamos de priorizar. Sin máis, e non me estendo máis, simplemente matizar, para o Goberno Común temos dito suficientes veces, tanto Ari como Peri de Ribadavia e de San Cristóbal deberían ser actualizados o antes posible, porque están obsoletos, foron bons no seu momento, é mellor ter isto que non ter nada, é obvio, pero hai que actualizar, porque os tempos cambian, e ademais estamos vendo en outros países e en outros estados, e xa os materiais están cambiando, os criterios de edificabilidade e habitabilidade están cambiando, e xa non é o mismo, evidentemente, que no ano 99, por exemplo. Bueno, sin máis agradecer o acordo, e aquí, o Goberno Común desexa e espera que se leva a cabo esta vez. Moi ben, pois aquí eu non sei que teño que intervir, porque si que hai cousas que cando menos son un pouco curiosas. Digo, a mí me parece estupendo a moción, porque vai na línea, como se apuntou por parte de moitos grupos, do que se leva dito ao longo de toda esta legislatura, das anteriores legislaturas, de todas as accións que se teñen que levar a cabo no casco histórico. Home, por poñer un exemplo, outro día, a subdirectora, que foi a primeira subdirectora, todos estábamos presentes no propio acto, a que foi subdirectora do propio museo aquí en Ribadavia, puxo de manifesto diante de todos nós como había cambiado este pobo dende o ano 80 e tantos que ela non viña aquí. Sorpresa para ela de como se había arranxado todo o casco histórico e o nivel de rehabilitación que tiña. Home, dende logo os que levamos moitos anos gobernando, moitas veces se nos achaca certas cousas, dende logo é tamén poñer de manifesto o bo traballo que se leva feito durante estes anos. Iso vai a por diante. Despois, hai que decir que é ben curioso que o mesmo Partido Popular, a falta de 2 meses para unhas eleccións locais, nos anuncie un programa que, digo, é que está pedido en sede parlamentaria, local e parlamentario o señor concelleiro do PP, pois con preguntas tan lógicas que me resulta curioso que os grupos da oposición, que a veces son tan beligerantes co alcalde, non poñan de manifesto este tipo de cuestións ao Partido Popular. Xa teño dito en outras ocasións que por decirle cousas ao Partido Popular non pasa nada, se lle pode decir igualmente no Concello de Ribadavia que se lle dice no Parlamento de Galicia, porque é unha falta de respeto, como vostedes observaron, que o Concello de Ribadavia non é este alcalde, pero si o Concello de Ribadavia, pois, lle fixemos as preguntas lógicas, como é que se ten prevista a Xunta de Galicia realizar compra de inmobles no Concello de Ribadavia a través do programa de Sur. Unha cousa lógica, non? Que teria que ser o Concello, porque eu creo que ningún dos concelleiros, excepto que foi a reuniones que a conselleira, sabrá o que vamos a facer, porque eu, dende logo, como alcalde, que son o máximo representante de todos os veciños e veciñas de Ribadavia, non o sei. Home, é curioso que non sepamos se hai unha dotación orzamentaria para iso. Non, xa está. Pero se eu non digo que este ou que non este, ou que deixe de estar, o que si digo é que o Concello de Ribadavia non o sabe. O seu alcalde non o sabe. E a corporación non o sabe. Eu teño por norma trasladarlle, como lle trasladamos nas comisións informativas, dos cales os grupos se queixan a veces que non lle trasladamos
certa información, cando damos toda a información a vida por haber, alguén non creo que se poida pensar do contrario, cando o alcalde de Ribadavia e o goberno de Ribadavia non saben deste programa. Ou por menos non saben por parte da conselleira, por menos chamarme, como me acaban de chamar fai uns días para decirme que acudamos ao pacto de alcaldes que queren vostedes asinar para vender que ahora somos protectores do medio ambiente. Eu creo que tamén é de recibo que se nos chame cando isto ocurre. Eso sí menos cargo de que se reúna con vostedes. Eu eso non digo que non o faga, home, pero cando menos tense que reunir cas persoas que están ao cargo deste programa. E tamén lle preguntamos cales son os motivos por que a conselleira non lle dice, non lle explica ou non se reúne co alcalde. Eu ainda estou esperando que a conselleira, a unha carta que eu lle enviei, a un escrito que nos enviamos, me conteste cal é ese convenio, como é, si vai a ter unha dotación orzamentaria na que nós teñamos que poñer algo, ou non teñamos que poñer algo, ou teñamos que facer unha serie de cousas que o millor o Concello de Ribadavia pode estar en desacordo. É que é tan sincero como eso, que outra administración salga a decir que incluye unha administración sin que a administración pertinente lle dá o visto bo, me parece, non, sí, a mí me parece cando menos unha portavoz do Partido Popular. Si eu teño esa falta de respeto cos demais grupos da corporación noutras cousas moito menores, vostedes me estarían ponendo aquí, como se dice vulgarmente, que era moi duro. E iso non o digo eu, o dice moitísima xente que quedou abrallada desa situación. Vale? Porque eu non vin ao concelleiro nin ao portavoz do Partido Popular de outras localidades onde se supón que se vai a facer este programa. Non lle vin. En todo caso, se chamaría ao alcalde. Pero iso vai por diante a que, si estou de acordo plenamente no que dice o autor da moción. Si xa temos inmóveis que temos que rehabilitar, si vostedes mesmos, porque foi o Partido Popular, suspendeu durante 5 ou 6 anos, que o temos dito tamén en moitas ocasións, os convenios por os cales, como dixo o meu compañeiro, temos posto en valor o casco histórico, home, que a falta de 2 meses nos veñan os teus abaixo, decir, que vai haber un convenio, que nos parece estupendo. Xo dixen, ademais, públicamente. Pero, oiga, coñecer, polo menos, cando menos, coñecer as condicións. Porque digo é unha pregunta, digo é se ademais os demais grupos da oposición nos dicen que para poñer, por exemplo, que para poñer a disposición eses inmobles temos que afrontar o 50%. Pois claro, estaría completamente de acordo co que está dicindo o portavoz de Ribeiro Común, se fose o caso. Oye, non vou dicir, eu non o coñezo. Eu non teño ningún convenio encima da mesa, non sei se ti o tes, eu non teño como alcalde ningún convenio que digo que teño que facer. E, polo tanto, ti, como membro de outras cousas que os recibes por convenios, sabrás cales son as pautas por as que tens que decir. A mí non me parece normal. Eso tiña que decir, o digo aquí, non ando na prensa, nin vou a xulgado como fixeron vostedes con outras cousas, porque xa dixen públicamente, non o vou a facer, porque non me interesa, porque non vou xogar deso, pero dende logo é usurpación de funcións do alcalde e todo tipo de delitos electorales que se poden encontrar, que lle aseguro que se opoñen en campaña electoral, se vostedes coñecen a lei, que como dicen vostedes moitos ocasiones, sí que a coñecían. Por certo, porque este concelleiro que está aquí ao meu lado, e eu, anunciáramos unha subvención que nos deu a propia Xunta de Galicia de 100 e pico mil euros, e lle dixéramos aos vecinos, vostedes nos denunciaron a nós. Vostedes nos denunciaron a nós os meus. Por facer eso. E iso teñen que ser finos, E usted se vai a reunir ca conselleira, sin que o sepa o alcalde, sale usted en nota de prensa, salen a vender o non sei o que, e se quedan tan panchos. Bueno, me parece unha forma de entender a política. Pero tamén, como dicen últimamente, tomaremos nota. E tomaremos nota en función de tamén do investor. Porque non é a primeira vez que o fan. Eu creo que teña tido todo o respeto institucional e máis por esa conselleira en concreto. Porque lle recordo ao señor do Partido Popular e tamén a conselleira, que seguro que nos está vendo, que en alguna ocasión veo aquí en circunstancias moi complexas.
E este alcalde pudo haber feito, naquel momento, a demagoxia típica ou política partidista nun evento. Eu non fixe. César, non lle des a cabeza, porque foi verdad. Todos sabemos o problema que tiñan os agricultores no momento en que ele era conselleiro de Medio Rural. Eu, unha manifestación diante das súas narices da Feira do Viño, fui totalmente respetuoso. Cousa que outro alcalde non era así. Por lo tanto, creo que teño toda a razón para estar molesto, xa digo, non enfadado, porque a min en política xa non me enfada nada, xa chegou un momento que xa non me sorprenden as actitudes de ninguén, pero, dende logo, me parece unha falta de respeto a este concello. E xa digo, non a min, porque a min o Partido Popular non ten capacidade, volvo a decir, de cabrear. Si me teñen capacidade de cabrear nas propostas que fan e nas barbaridades que se dicen, como acaban de dicir o según algún fichaje que fixaron, pero, bueno, isso é outra cousa. Entón, volvo a decir, nós estamos completamente de acordo no que dice o portavoz autor da moción, o Gallá sea así, e o Gallá sexa verdade, pero non vai a ser unha cousa. Tamén o digo, para que despois os vecinos non se chamen a engano. E tamén te digo os por da corporación. Porque aquí, ata o momento, casi todos xa anunciaron, digo casi todos, xa anunciaron que iban a concluir as eleccións. Alguns non, pero tamén o digo, non vai a ser que dentro de 2 meses este famoso convenio, o digo xa, que quede grabado, desaparece. E Ribadavia desaparece dese convenio. Non vai a ser, porque ao millor xa non está o alcalde que quería que estuvese a conselleiro. E se desaparece, entón xa veremos o que facemos os demais. E tamén lle dan forza aos demais. A ver se tamén estamos beligerantes naquele momento co Partido Popular, Porque as administracións, que si tamén toman nota, claro que teñen recursos ilimitados. Claro, incluído o Concello de Ribadavia. Non, sí, pero se pide constantemente, me parece ben, pero digo, estes señores, e vostede ten que estar de acordo, o que acaban de facer non é verdade. E saben vostedes igual que a mí. Que entrou xa a moción a este pleno e Sí. está extendéndose por isto. Por eso digo. Pero estou dicindo que unha moción non ten que ver ca actitude. Todo o tema, Eu xa falei. Vale, entón, ese é o tema. Por eso digo que a min hai cousas que me sorprenden, só digo que me sorprenden. Dito isto, xa dixen tamén no seu momento, estamos de acordo, yo Gallá sexa así, por o vento vecinos de Ribadavia. Ainda así, comparto plenamente que primeiro nos den cartos para rehabilitar as que temos, que boa falta nos fan. E despois, unha vez que rehabilitamos as que temos, compremos o que fará falta. Eso é como o que ten 10 coches, e o millor millonario pode permitirse comprar 11, 12 ou 13. Pero claro, os que somos pobres e temos coches descartalados, pois temos que arreglar primeiro os que temos descartalados antes de comprar un que non nos podemos permitir. Pois esta é a historia. E nós creo que neso estamos completamente de acordo. E por último, dicir unha cousa. Si todo o que se leva feito non solamente é cuestión do Concello, sino que hai que decirlo claramente, a inversión que fan os vecinos, que neste momento tamén estamos nun momento en que, como vostedes comprobaron, os vecinos están apostando polo casco, están, a pesar de non ter as axudas que tiñan antes, rehabilitando. E iso tamén hai que poner en conta. Bueno, entendo que vamos a aprobar a moción por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto, que é a moción de Ribeiro en Común para que o Concello de Ribadavia mellore a estrada de titularidade municipal na Melonza e na Dona Ribeiro e se elabore un plan de obra para o final de legislatura. Quería o señor secretario os acordos e pasamos a ver. A Comisión Especial de Contas Informativa de Facenda, na súa sesión ordinaria de data 21 de marzo de 2019, adoptou o seguinte dictamen. Primeiro, que o Concello de Ribadavia realice o ranxo da estrada de titularidade municipal da Melonza, cando menos nos tramos a altura do Centro de Saúde na Rúa Ribeiro. Segundo, que o Concello de Ribadavia elabore para este final de legislatura un plan de obras de camiños e estradas municipais por consenso entre o Goberno de Ribadavia e todos os grupos municipais. Sometido a votación a proposta, obtense o seguinte resultado. Votos a prol de Soe Ribeiro Común. Se reservan para o pleno compromiso por Galicia Partido Popular. Fica dictaminada xeito favorable levándose a pleno a calidade do Estado. Brais, Ribeiro en Común. Moitas gracias. Ben, esta moción do proxecto, por lo menos
anterior, igual que se foron todas as que puxemos a este pleno, unha moción en sentido positivo e, desde logo, co ánimo de mellorar Ribadavia. Nós, desde logo, non traemos como grupo municipal ninguna proposta, ni para criticar, ni para confrontar. Outra cousa, evidentemente, que fruto do debate salga a confrontación e salgan críticas. Son cousas moi diferentes. Pero a nosa intención, desde logo, e ademais de actas, hai vídeos, inicialmente nunca foi a de confrontar ou criticar. En tal caso, pode haber... Perdón? Nada. Vamos contar, estábamos dicindo que... Sí, vale. O que pasa é que realmente estou intervindo, por lo tanto, agradecería un pouco de rigor. No, rigor temos. O que ten que ter rigor é vostede. O rigor é vostede, pero non estamos dicindo nada. Eu pediría a persoa encargada de moderar o debate que... O alcalde. O alcalde, somos exactamente o presidente do pleno, que modere e non interrompa, porque vamos a é o mundo ao revés. No, perdón. É o mundo ao revés. Perdón, non estaba interrumpindo. Eu estaba falando con un compañero, vostede me preguntou, eu contesto. Educadamente. Falando en alto, dis... para mí ou con outra persona. Falar en alto. Te pido que se me dixe continuar se así o estimo. Ben. Ben, como estaba dicindo, eu como trae aquí propostas de o ánimo, único ánimo de mellorar a Ribadavia. En ese sentido, este é un claro exemplo. Nos traemos esta, podrían ser outras estradas de seguridade municipal, constan que moitas veces, no que vai de legislatura, cando menos en estradas, non estamos suspensos, isto tamén o di un grupo da oposición, e como os recursos son limitados, pero ao mesmo tempo o tempo tamén é limitado, nos o que pedimos é que estas estradas de titularidade municipal e que son moi transitadas, tanto por o centro de saúde como por o propio centro casi restaurar de Ribadavia, como é a Rúa Ribeiro, deberían ser atendidas no que quede de legislatura. Ao mesmo tempo, como xa se palpa certo nerviosismo, cando menos é a sensación que lle inspira este portavoz, certo nerviosismo político por as vésperas dunhas municipais, e como acontece todos os anos, en vésperas de municipais, hai un rebumbio enorme en todos os concellos, en todos, incluso cando o goberno acompaña, porque é obvio, se acaban o tempo de execución, non hai unha crítica. Se hai este volcán de intento de obras que non se fixeron nos últimos anos, bueno, pues nos entendemos que o mellor é que entre todos os grupos, se se pode, este a nosa proposta en positivo, se consensúen a execución do último tramo. Bueno, non sei, deixo caras de asombro, pero bueno, esta é a proposta de reunión común. Se hai turno segundo, seguirei intervindo. De novo, moitas gracias. Señor Manuel. Sí, bueno, en principio, como veo facendo este portavoz, este grupo da legislatura, todas as cousas que sean positivas para mellorar a bienestar dos nosos veciños, sempre van ser apoiadas.
insisto, parecenos unha boa iniciativa, todo o que sea millorable, e o noso punto de vista. Gracias. Ben, se acaba de negar. Bueno, esta moción, se non lembro mal, xa debatimos neste pleno con outro título. E o certo é que o corpo da moción sigue sendo o mesmo porque a necesidade sigue sendo a mesma. Non? Daí, en principio, o voto favorable, mas quixera deixar claro, sobre todo en canto ao punto 2, que despois de 4 anos, no que este grupo ten manifestado moitas veces a necesidade de facer un plan de obras a 4 anos, plantexar un plan de obras a 2 meses dunha convocatoria de campaña electoral parece un pouco tomar de pelo entendo, en xeral, digo, por parte do pleno, non só nin polo propoñente, nin por quen non executou as obras. Si que eu quero dicir, máis iso, que me parece un pouco a tomadura de pelo plantexar un plan de obras a 2 meses das eleccións, cando, xa digo, este grupo ven plantexando este mismo tema desde fai 4 anos. Entonces, cando menos, ou a veces algúns grupos falamos en vano, se non ten sentido plantexarnos por parte de todos a estas alturas. E se ben é certo, é unha moción que, cando menos, ten un ano e está sin executar, e que eu recorde foi aprobada por unanimidade, probablemente, como na maior parte dos casos desta legislatura, e é unha necesidade imperiosa de arranxo desta zona que se justifica. Pero, volvo a repetir, dai a falta de planificación leva a que a últimos estemos reivindicando este tema, non? E eu creo que é unha falta de sentido plantexarnos un plan de obra a 2 meses. Mais o voto é favorable. Ben, gracias. Bueno, en primeiro lugar, en principio de derecho que dice que non se debe volver sobre cousas xulgadas, pero eu quería facer simplemente un pequeno matiz sobre o debate anterior en relación ao plan de xulgo e que se falaba. Evidentemente non hai conocimiento de convenio en este momento porque non é un plan que consista nun convenio entre administracións, é un plan de relación entre administración autonómica e propietarios privados, é un plan de adquisición de vivenda. En todo caso, este plan non é ninguna novedade, este plan se iniciou o ano pasado mobilizou 1,5 millón de euros para os concellos de Ferrol, Betanzos, Ourense e Lugo, e todas as dúbidas sobre o programa están no Diario Oficial de Galicia, publicado como función do programa e como se aplicou o ano pasado para estes concellos e este ano se inclúen 3 concellos novos dentro do Galicia. Porque as dudas se pode consultar o Diario Oficial de Galicia, porque o plan consiste únicamente na delimitación dun área na cual despois os propietarios privados desas vivendas se relacionan directamente coa Xunta de Galicia para transmitir a través dun concurso público os seus bens inmóveis. En todo caso, xa digo, esta era a referencia do debate anterior e ahora, disculpando este pequeno excurso sobre a moción que estamos a tratar agora, nos vamos a votar a favor da moción. Entendemos que as actuacións que se proponen son actuacións necesarias, comprendemos que o que se falaba antes que probablemente, claro, un plan, pensar nunha elaboración dun plan de 2 meses vista, pois é unha cuestión de difícil ou imposible realización. Si se pode falar de empezar a sentar as bases dun plan para a próxima legislatura, porque independentemente de que cambie a corporación, pois lógicamente si existe compromiso por os diferentes grupos de levar a cabo a actuación, que ademais todos somos veciños do Concello e todos somos conscientes do que é necesario mellorar, entón creo que non sería difícil chegar a acordos en ese sentido, como xa tiña planteado ao inicio desta legislatura o Bloque Nacionalista Galego en diferentes ocasións, e para esta mesma legislatura, e nos xa vamos a votar a favor da moción. Parecenos ben as dúas actuacións concretas que se proponen e parecenos ben tamén a elaboración dun plan, pero en todo caso pensando xa na vindeira legislatura. Nada máis. Ben, nós xa anunciamos na propia comisión o noso voto favorable, pensando, efectivamente, como dicía César, nesas actuacións. Nos entendemos que o plan agora non corresponde, corresponderá a partir de junio, elaborar un plan anual ou para toda a legislatura, pero eu entendo que dos máis de 40 casos que se fixeron nesta legislatura, sobre todo no rural,
pois eu entendo que todos os que estamos aquí, ningún membro da corporación se opón a ningún deles. Foron demandas, ou ben, nos chegaron a nós, ao goberno, por os propios veciños, ou ben, porque gran parte deles foron propostas por algún membro da corporación a través de diferentes causas. Por lo tanto, eu entendo que esos camiños que xa están feitos, pois oxalá se sigan continuando os seguintes, porque este seguramente non lle habrá que tocar. Por lo tanto, eu entendo que oxalá na seguinte legislatura pois levemos outros tantos. Por lo tanto, eso será unha boa indicación de que a corporación pois traballa e o goberno pois está tamén traballando. Nos, de feito, estamos todos os días en contacto coa veciñanza, tamén nos chegan reclamacións e tamén somos exigentes coas propias empresas que dan. Sin ir máis longe, hoxe me preguntaron por que lle estaban facendo fotos ao camiño que se fixo no plan marco do ano anterior. Pois, sinceramente, porque realmente non quedou ben e a empresa que o fixo ten o que reparar. Por lo tanto, nós estamos todos os días na calle, como non pode ser de outra maneira, escuitando aos veciños e facendo as actuacións que, como dixeches, Tibrais, os recursos son os que sobran. Eu penso que por recursos municipais levamos sacando un gran rendimiento. Nerviosismo non temos. Estamos tranquilos. Eu digo, non só por mí, senón tamén o aprecio nos propios compañeros. Veixo, relajados, estamos tranquilos. Mais ben, non é que estemos nun volcán de obra. Se facemos todo o que nos pide a corporación, estaríamos nun tsunami. Pero bueno, oye, seguimos coa mesma planificación e coa trayectoria que tiñamos proyectada desde que iniciamos este último exercicio. Por lo tanto, eu entendo que toque que me toque estar aquí na seguinte legislatura, tendrá que seguir traballando hasta o último minuto, igual que estamos traballando nós, porque os problemas e as necesidades susen día a día. Por lo tanto, pois nada, reivindicar o noso voto favorable, como xa fixemos na propia comisión. César. Brais. Moi breve. Unha vez máis, agradecer o apoio de todos os grupos e un par de matices ao que aquí se ten dito, moi pequenos e ademais en clave positiva. Eu concordo onde aquí hubo varios grupos, entre eles o BNG que propuso un plan de obras da legislatura. Hubo outros grupos como o Grupo en Común que apoyaron, negociaron a posición nos orzamentos de 2016 e 2017 a cambio de intervencións, a cambios de obras consensuadas. A maioría deses acordos establecidos entre este portavoz e o goberno non se levaron a cabo. Evidentemente, eso a Rebelión Común tamén lle condiciona. É obvio que a Rebelión Común unha cousa é que apoie un orzamento e outra cousa é que dé un cheque verán. Isto non choca nin se opón nin ao pluralismo político, que concordo que aquí hai moito pluralismo político, afortunadamente, a sociedade gladariense é moi plural, ainda que a non de costa entender é moi plural, e ademais, non tampouco, ademais de ser en blanco, o noso apoio non é ilimitado. Entón, bueno, nos entendemos que, igual que pasou en 2015, donde houve acordo de algunhas actuacións no final da legislatura, eu creo, o Rebelión Común entendía que tamén ao mellor podría haber fundamentalmente a través das brigadas de deputación. Entón, me referio, ao mellor está mal expresado na propia moción. Pero Rebelión Común, evidentemente, lle gustaría que, si hai a posibilidade de retomar algúns dos acordos e propostas que a Rebelión Común fixo para os orzamentos de 2016 e 2017 se poderán incluir no final de legislatura, perfecto. Si hai outros grupos que nos parecen ben os demais que tamén se inclúan, perfecto. Que non se faga unilateralmente, e estou de acordo co portavoz do goberno. Evidentemente, o goberno non se inventa necesidades. Xente, normalmente, que as transmite. Igual que nós, igual que o Estado. E nese sentido, bueno, tratase de poñeras en común e saber que
relación ao que nos denominamos plan final de obra ou, bueno, xa me entendedes. Esa era a intención dese punto da moción. E, por segundo, o primeiro punto da moción, agradecer que se aprobe en pleno a proposta de reunión común de mellorar a rúa, o asfaltado na rúa Bronza, na rúa Arbeiro, e agardar que se levantamos. Sin máis, moitas gracias. Moi ben, eu só vou facer un par de noticias. Non é mellor plan de obras que o que se executa. E como ben dixo o meu compañeiro, o gallar que todas as corporacións, que eu xa formei parte de unhas cuantas, por lo tanto, teño experiencia para decirlo, o gallar que todas as corporacións sexan capaces de realizar máis de 40 estradas como fixemos nós nesta legislatura. Como dice o meu compañeiro, a mirar de parte de ver normal. Decía que igual que o gallar fixéramos outra estándar, non quedan 40 estradas por executar neste concello. Mais ben quedan bastante menos. O 90% das estradas deste concello están en condicións óptimas. Así de claro o digo. Eso non é que o diga eu, eso dicen os veciños e as veciñas. Por lo tanto, non hai mellor plan de obras que es executar aquilo que hai que arreglar. Todo o demais está moi ben, hai que plasmarlo nun papel, hai que decirlo, hai que vendelo, e hai que decirlo aos veciños que o propón un, que o propón outro, que vou facer eu. Pero o caso é que os veciños saben que non fai. E que non fai, que non executa, despois é o goberno. Despois, evidentemente, a todos lles trasladan as necesidades e a todos sabemos tamén que cando non se fai, pois evidentemente acuden á oposición para que intentar de meter máis presión ao goberno. Iso é lógico e ese é o pluralismo político, evidentemente. Hai pluralismo político tamén, que este goberno entende perfectamente, porque, volvo a decir, deses 40 camiños, decide máis ben que non fose consensuado ou que algún de vostedes dixese que non se tiña que executar. Que eu recorde, ningún. Por tanto, o goberno, diferencia que ten que oposición, é que ten que priorizar os recursos. E, moitas veces, pois a mellor esa forma de priorizar non coincide porque nos gustaría a todos facer todo. Pero hai unha diferencia. Non é o mismo dar trigo, se sabedes, que non dá. Pero de todos os xeitos digo, tamén os vecinos e tamén hai que agradecer, aparte dese pluralismo, tamén, que algún tamén lle costa entender, saben tamén que hai un goberno que realiza as cousas e que, maioritariamente, durante moitos anos, lle están dando a súa confianza. E, por tanto, por algo será. E cando cheguen as eleccións, pois volveremos a ver a quen lle dá a confianza e a quen non. E a quen lle dá a confianza mayoritaria que ten que gobernar, que ten que chegar a acordos con os demais. Por tanto, eu entendo a filosofía de facer o plan de obras, podo entender cando non se rompen as pontes tamén de colaboración en outros eidos, e estou seguro que se van a chegar a concretar en outras legislaturas se fose así. Pero o que vexo ahora é tamén, se se pode entender así, é unha incongruencia en decir que hai un volcán de obras e despois seguir pedindo obras durante 2 meses. Porque eso un pouco non é moi normal. Se decimos que estamos facendo demais por unha parte e despois seguimos pedindo, pois podemos entender que é así. Non, pero dixemos que eu entendín así, pero bueno, a mellor é que eu entendín. En todo caso, eu non entendo mal como casi sempre, pero bueno, os vecinos tamén me entenden a mí, e os tamén me entenderán, e despois a cada un o poñen no seu sitio, eso está. Non é, si, se non vai caber ningún fillo, seguro que sí. A vostedes xa se presentou, seguramente xa están sabendo onde teñen que poner, outros saberemos onde nos teñen que poner. Entendo que a moción tamén queda aprobada por unanimidade e pasamos ao punto seguinte, que é o número 20. Ben, bueno, pois estamos ante unha moción máis relativa á mellora do casco histórico. Decíamos antes que
todos coincidimos, todos hemos traído iniciativas ao longo desta legislatura encaminadas a mellorar a imaxe do casco histórico, porque de algún xeito todos coincidimos no enorme potencial e o enorme atractivo turístico que ten que ser e debe ser un dos motores de atracción de visitantes a Ribadavia, unido, desde logo, a outros múltiples recursos que temos, que evidentemente hai que mencionar tamén, como son o termalismo, o propio viño, o patrimonio natural, pero nós entendemos que un lugar importante dentro destes atractivos ocupa o casco histórico. Tendo isto presente, calquera que nos damos un paseo polo casco en calquer momento, incluso un concelleiro como pode ser Reis que reside ali tamén, veo perfectamente a diario como hai cables, os cables, o cableado aéreo está atravesando as rúas e, dende o noso punto de vista, afeando que é a imaxe do casco histórico. Nós entendemos que se debería mellorar a imaxe do casco, precisamente levando a cabo unha actuación de soterramento deste cableado aéreo, e para eso traemos esta moción a pleno. Nos pedimos esta moción por cuestións relativas á retirada de cableado aéreo que se teñen debatido en outras legislaturas, pero desgraciadamente continúa sin retirarse o cableado aéreo, e nos creemos e queremos instar ao Concello a que leva a cabo as actuacións necesarias para conseguir unha retirada integral do cableado aéreo que hai no casco histórico, porque evidentemente a nivel se lle escapa que melloraría sensiblemente a imaxe do propio casco. Moitos cascos históricos en Galicia e en diferentes puntos de España xa teñen levado a cabo actuacións deste tipo. A verdade é que o antes e o despois, por así decirlo, en cascos históricos nos que se levan a cabo este tipo de actuacións é moi chamativo, porque a verdade é que mellora exponencialmente a imaxe dun casco histórico no que non hai cables pendurados, e nese sentido nos consideramos que ten que ser ou debe ser unha actuación prioritaria, e por lo tanto traemos esta moción a pleno para adoptar ese acordo que levar a cabo unha actuación integral de retirada ou de soterramento do cableado aéreo por as luzes. Manuel? Sí, bueno, como xa anunciei nas comisións informativas, o meu voto vai ser favorable porque ademais era un dos puntos que levaba hai 4 anos no meu programa electoral, punto 9, soterramento do cableado xerado e no casco histórico en particular. Entendo que é unha boa iniciativa, aquí está reflejado no meu programa electoral, e por certo tamén, aproveitando a coyuntura, que bueno, os 30 puntos que levaba, pois, de 2 puntos que non os vou a citar agora, porque todo o mundo foi vendo, sobre todo os vecinos, de fruto do entendemento co goberno, pois están cumpridos. Creo que é unha boa proporción, dada que a miña representación é rural, pero unipersonal. Pero, bueno, como digo, como xa anunciei nas comisións informativas, para que nos unha boa iniciativa, todos conocemos, todos queremos Brais vive no casco histórico, pero cando él estaba en Santiago, cando vivía na Avenida do Río de Neno, eu xa tomaba copas e vinos no casco histórico. Algo sí se foi mellorando, pero evidentemente é unha boa iniciativa, e a todos nos gusta que cada vez brille máis o noso casco histórico, como recordou efectivamente o outro día na entrega de premios a subdirectora do Museo Etnolóxico, a gran millora que nos dou desde o ano 86 que estuve lá como responsable do museo. O meu voto é favorable. Moi ben. Venegar? Perdón, Brais. Moitas gracias. Ben, primeiro, como vai a votar a favor? Esta proposta que trae el grupo do Partido Popular, eu creo que unha reivindicación xa histórica, eu creo que ademais moitos grupos, non só Manuel Vázquez que levaba o seu programa, eu creo que varios grupos o reclamamos, incluso en legislaturas anteriores. A mí me parece ben, me parece unha proposta positiva. Creo recordar que na intervención na maioría de rúas, non en todas, pero na maioría de rúas do casco histórico, hai xa instalado o sitio para facer ese soterramento. Hai incluso
soterramento para a posibilidade de levar tamén o que sería a fibra óptica de internet. Eu digo porque aquí se mencionou que vivo no casco histórico, e é así, fai 10 anos que vivo na Madalena. Agradezco de paso ao portador de compromiso por Galicia por recordar que é máis velho que a mí e que posiblemente ele pudo disfrutar do casco histórico antes que a mí. Pero nos entendemos que isto de envellecer o casco histórico é importante e é bo, pero ao mesmo tempo todas as propostas de reunión común caminadas a mellorar o casco histórico, nos entendemos que o casco histórico tamén ten que estar vivo, ¿no? Tamén ten que estar cheo de xente. E desde logo, se no casco histórico, e isto ven a colación e entronca coa moción seguinte que Reunión Común ten, se o casco histórico ten menos servicios, é máis difícil e é máis incómodo vivir no casco histórico que vivir na Rúa Ribeiro ou na zona dos chalés, bueno, entendemos que vai a ser moito menos atractivo e moito máis dificultoso vivir no casco histórico porque ten esas cuestións. Está moi ben para o turismo, pero o turismo evidentemente non é todo e desde logo ao turismo vai a ser moito menos atractivo un casco histórico se non ten esa vida que é Reunión Común demanda. Por eso, esa mellora de servicios e xa mariando a moción seguinte de Reunión Común é tal ou máis fundamental que esta proposta que aquí trae o Partido Popular, que nos parece moi positivo e votaremos a favor. Se pregunta, Se acaba de negar. Falábamos antes dos plans de rehabilitación de áreas que existían, e vou falar de memoria porque ao comezo da legislatura preguntaba o bloque a través deste conselleiro. Disculpa. A través neste pleno preguntábamos polas caixas dos cableados que hai nas paredes do casco histórico. Creo que a resposta que se nos deu é que na altura ia plantexado o soterramento do cableado da zona do casco histórico nestes plans e non se chegara a desenvolver, por cual é unha cuestión interesante de volver a reintroducir como unha proposta, entendo que a longo prazo, porque non é unha actuación que se poda acometer en 2 meses, pois eu creo que é unha iniciativa interesante, se ven atrae ao comercio. Creo que un casco histórico embellecido tamén favorece o comercio e non só o turismo. Entón, e o comercio e a xerar emprego, pois asenta a poboación, que tamén é o interesante e a proposta que se facía por parte de Reunión Común. Entón, o voto vai ser favorable. Ben, nós xa votamos a prórroga na propia comisión informativa, parecenos unha idea positiva. Efectivamente, como apuntou Brais, hai zonas, gran parte, diría eu, de todo o casco histórico, pois xa está soterrado o que é a preinstalación para que as empresas cheguen e puidan soterralo sin maior custo, incluso non só no casco histórico, tamén en zona de protección do casco histórico pois tamén está instalada. De feito, algunha compañía, como pode ser R, se está pagando ao Concello pois un cano por utilización dese subsolo. Por lo tanto, nós, unha vez que se aprobe esta moción, que todo indica que vai ser por unanimidade, que trasladaremos pois as novas compañías, tanto a eléctrica, pois non sei casi como se chama, a terra do pouco de nome, máis a telefónica, que proceda pois que proceda pois ao seu soterramento. Por lo tanto, o noso voto é favorable. Ben, pois nada, pouco máis que simplemente agradecer o apoio á proposta e agardar que se chegue. Nada máis. Moi ben. Algún turno máis? Creo que non. Queda aprobada tamén por unanimidade. Pasamos ao punto número 9, que é moción de Reunión Común para que o Concello de Levar mellore e potencia, entendeu, a calidade de internet no noso municipio.
21 de marzo de 2019, adoptou o seguinte dictamen. O Concello de Ribadavia realiza un estudo técnico para detectar os lugares do noso municipio onde o sinal e a rede de internet ten un nivel de potencia moi deficitario. Elaborar unha paquete de cobertura das principais operadores do noso municipio. Sinalar as zonas de maior sombra de cobertura e a posibilidad de potenciar o sinal 4G ou a posibilidad de establecer a rede de IMAX no menores terrenos en ondas establecidas. Estudar a posibilidad de actualizar centralitas para el diseño. O Concello de Ribadavia inviste en medidas técnicas para mellorar o servicio de internet en todo o municipio, priorizando aqueles núcleos onde o servicio é moi deficitario. Sempre con un informe que estableza un estudo das necesidades de veciñais e as súas demandas. O investimento público preinforme de necesidades e compromiso recíproco. Que o Concello de Ribadavia potencia a fibra óptica no centro histórico de Ribadavia nos principais núcleos. Que o Concello de Ribadavia potencia a wifi alta en plazas, parques e locais sociais do noso municipio. Sometí a votación a proposta, pense o seguinte resultado, votos a favor, PSOE, controlados por la lista de directamente. Se reservó para la vida, Partido Popular, fica determinada si se favor. Moi ben, moitas gracias. Ben, eu contra esta moción fundamentalmente porque, como sempre nos acontece, alguén nos reclamou, un veciño, en este caso varios veciños de Ventosel e Santo Andrés, que nos reclamaron, nos poñeron en situación de la problemática que eles padecen e tiñan coñecemento de algún núcleo máis. Entón, bueno, o que fixo reunión común de pedir asesoramento profesional a un veciño que traballa nunha empresa de informática, non traballa aquí, evidentemente, pero sí ten a súa orixe aquí e, bueno, moi gostoso nos brindou as posibilidades para solucións que hai. Nos, ademais, tiñamos constancia de que outros concellos, porque moita xente podría pensar, claro, isto é un problema de cobertura, un problema do cliente co suministrador, coa empresa privada, non? E iso, de alguma maneira, é certo. Inicialmente, un problema que ten un vecino ou un cliente coa súa operadora. Pero aquí hai moito máis, E as administracións, non só neste concello, sino en toda Galicia, están traballando xa nesta situación. Evidentemente, hai moito que traballar e deberían facer moito máis. E me explico. É obvio que a Consellería de Industria é quen debería ter a principal responsabilidade nesta materia. Industria e medio rural, porque é onde se dan as zonas de sombra de cobertura, fundamentalmente en zonas máis ruralizadas. E nese sentido, bueno, hai que recoñecer que é insuficiente. Hai medidas, hai xestión e programas de fondos FEDER que se están desenvolvendo, pero é obvio que é insuficiente. Ao mesmo tempo, hai outras administracións, como é o caso dos concellos, que no caso de Castrelo, no seu día, xa actuaron, actuaron ademais co que se chama a rede WiMAX, que nas zonas máis remotas, por así decirlo, onde mesmo non chega o cableado histórico de telefonía, por exemplo, pero se poden utilizar en outros minutos máis. Este é unha dato só. E despois tamén existe o anuncio que recente neste mesmo ano, en xaneiro, do Concello de Carballeda, tamén de fondos FEDER, que iban a facer investimento dirixido ao que nos pedimos nesta moción. Por lo tanto, nós o que traemos aquí a este pleno do Concello de Ribadavia intente que busque proxectos nos que mellorar e potenciar todas estas melloras que nos exponen na moción. Falamos, por suposto, da fibra óptica, evidentemente eso depende de R, bueno, de outras compañías, pero digo R porque fai uns poucos anos desembarcou en Ribadavia e só lle deu servizo a rúas que les entendían, os predios e edificios que les entendían legítimamente, en base a súa cuota de mercado, e nos entendemos que, o decían na anterior moción, hai moitos núcleos, está o centro mesmo de Ribadavia, non só o casco histórico, o propio centro tamén tampouco ten esta posibilidade de fibra óptica, o casco histórico e os núcleos grandes como son San Cristóbal, Francelos ou San Pablo. Mais alá diso, nós tamén falamos de que existen outras posibilidades de infraestructura na que os concellos están intervindo para mellorar a potencia e evitar eses sombreados ou esas sombras de cobertura.
E por último, recordamos tamén aquela proposta do grupo do BNG que falaba da wifi nos núcleos, en algúns núcleos, e recordámosla, ademais explicitamente mencionada, nos o mencionamos para en prazas, parques e locais sociais. O decimos porque moitas veces, e segundo nos dixo o técnico, moitas veces se pode dar incluso denuncias a concesios que abren demasiado a wifi, entón se pode justificar en plazas, parques e locais sociais, por suposto. Se me olvidaba aquí, se estima así a miña autoemenda, recordar tamén que un bo sitio donde instaurar a wifi sería en a Praza da Base, ahora que está con outra vendida e se vai inaugurar con uns cuantos números. Sería para invadir no punto K. Sin máis, moitas gracias e agardar que salga a porta. Manuel. Sí, bueno, moi ben, como salientei nas comisións informativas, o noso voto vai ser favorable. Entendemos, sabemos que o seu grupo de gracia, as operadoras prima nela sempre o interés económico. Entonces, como se recomienda muchas veces, unha das cousas fundamentales sería o asentamento da promoción, os incrementos do sistema medio rural. Pero bueno, parece que é unha boa iniciativa, sabemos onde ustedes, sabemos que a mellor deberían implicarse, pois, tanto desde a industria como a Consellería de Industria para chegar a estes sitios, porque a capacidade do Concello, recursos, son os que son. Pero bueno, parece unha boa iniciativa e pouco máis que decir, o noso voto é eso. Pois como ben se di na moción, o grupo do BNG esta proposta non colle por sorpresa. Nos dous debates de orzamentos que este concelleiro pudo vivir foi proposta de introducción nos orzamentos que a rede wifi ou a internet de banda ancha chegase aos núcleos rurais, máis que nada porque é unha ampliación de servizo para o conxunto de Ribadavia que pode favorecer a que se fixe a poboación, non? Porque ao final un dos problemas do rural en cuanto a que a poboación se marche, máis alá da dificultade de tomar traballo, tamén é a cercanía dos servicios, e creo que a día de hoxe o internet é un deses servicios que casi é imprescindible, xa non é unha frivolidade, senón que para a maior parte de cuestións de tratamento coa administración e en moitos dos casos para a xestión habitual dunha empresa é casi impepinable ter unha boa conexión de internet no rural, non? Máis que nada porque nas cidades xa o teñen. E para fixar poboación e para fixar tamén postos de traballo, esta é unha iniciativa casi obligatoria por iso, non? Porque a día de hoxe a internet forma parte dunha das partes fundamentais dunha empresa, como o servizo de auga, o servizo de electricidade para poder levar a cabo o funcionamento diario. Como xa digo, foron dúas reivindicacións que se fixeron nos dous debates de orzamento que se viviron e que non se levaron a cabo. Tamén igual ten que ver con que o voto do segundo debate fora en contra. Entón, o voto da moción é favorable. Ben, pois non vamos a votar a favor tamén desta moción. Parece-nos positiva a idea de mellorar a potencia que había de internet en toda a extensión do municipio. Evidentemente coincidimos coa apreciación que se facía de que hai que buscar implicar outras administracións que son as que teñen, digamos, a competencia directa, pois evidentemente hai incluso a propia axencia da Sociedade de Industria para todo o que ten que ver con as novas tecnoloxías e demais, pois ten liñas para, a través de fondos europeos, pois para levar
levar wifi a zonas do rural e mellorar a cobertura de internet. E vamos a mencionar tamén, pero xa que fixo o Concello de Vigo, xa non é necesario, eso de incluir a wifi en espacios públicos como a Praza de Bastos, porque sí que é unha cuestión tamén que nos parece interesante, aparte do que xa se propone na propia moción, e, por lo tanto, pues, tendo presente que é unha cuestión que permite mellorar a calidad de vida dos veciños, pois non, desde logo, non só nada. Ben, nos agotamos a rol na comisión e, bueno, nós temos solicitado unha selección que prácticamente nos fixo todo o papeleo con esa empresa que preste servicio no propio Concello, que é R, unhos fondos, unha línea de fondos que saliu da Unión Europea e prácticamente se pediu para as plazas e zonas onde realmente hai concurrencia de xente, como pode ser zona da Casa de Cultura Xardinillos, como pode ser a Plaza Mayor, incluso quedaban unha serie de wifis abertas a novas iniciativas que vai poder encaixar esta que fixo aí Brais. E non só aquí no propio Concello, sino tamén os principales povos do rural, onde principalmente nos basábamos nos propios centros sociais para darlle cobertura a wifi ao propio centro social e tamén a propia área de influencia. Por lo tanto, non nos parece unha medida interesante, por iso ficamos a prol. Estamos de acordo co que se leva exposto aquí. Canto máis longe esteamos da propia central que está ali ao lado da Casa da Cultura, máis lento vai internet, porque realmente non ten fibra. Hoxe por hoxe, a única que ten fibra en Ribadavia é R, e ten a donde a ten, que non chega nin a todo o propio casco. Por lo tanto, eu entendo que é unha medida moi positiva e, sobre todo, nos tempos que estamos, porque prácticamente hoxe todos os trámites e toda a administración funcionan por ese canto. Por tanto, o noso voto é favorable. Moi ben. Un segundo turno. Gracias. Agradecer o voto e agardar que se levantara a emenda. Como aquí se falou dunha cuestión, é a modo da anécdota, non? Porque estaba recordando eu non sei tan velho como aquí, Manuel, pero bueno, pero estaba recordando unha cousa, porque se falou a través deste debate de cousas que me resultan curiosas e con os tempos que están hai que ponerlas en valor, porque se falou aquí de varios programas por parte do grupo, se falou da WIMAX. Eu teño aquí unha nota de prensa, algo que é público, é notorio. Cando eu era máis novo, como digo eu, tiña ganas de o mellor que les sea máis. La Diputación solo logró 920 usuarios en su costoso plan de llevar internet al rural. La foto que web, el anuncio era WIMAX, de llevar al rural. Esto consistía en que se iba a llevar al rural 117.000 potenciales usuarios, e ao final esos son datos contrastados. Eu non sabía decir nada que non fose realidade, porque só faltaba que unha Diputación dixera algo que non era verdade. Ainda dicindo a verdade pasa o que pasa, pois imaginamos. E chegou a 920 personas en toda a provincia, de 117.000. Iso que quero poner de manifesto, porque é o que decía Javier, as empresas por desgracia funcionan como funcionan. Tamén o decía Manuel, nós temos reivindicado en infinidade de ocasións que metan a fibra óptica, e de feito se fixo xa fai anos, e ainda encima somos os poucos concellos que cobramos porque utilicen as nosas redes, que eso tamén é algo que hai que poner en valor. 15.000 euros ao ano, que non é ninguna broma. E só podemos facer porque temos as instalacións previamente, pero con eso quero dicir que todo isto, o único que se fixo foi emplear 3 millóns de euros para que as instalacións quedaran en manos de empresas, e as empresas ahora utilizan esas instalacións para cobrar aos veciños o doble de que se lle iba a cobrar con este plan. Por lo tanto, non creo nin que Castrelo, nin outras que se adheriron a elas, que, por certo, Ribadavia tamén estaba na zona de Santo André e demais, onde hai esa sombra na zona das Chabolas, e sigue sendo inviable. E sigue sendo inviable por unha razón, porque as empresas non lle interesa
volvemos a pescadilla que se morde a cola. Se no casco histórico se falaba antes, potenciales usuarios de internet. Se non os hai, a empresa non vai a meter fibra óptica. É así de sincero. Porque é o primeiro que fan un cuestionario onde ti te queiras adherir a ver que queres facer ou non. E iso é así. E, polo tanto, nin as empresas son demonios, nin os usuarios son demonios. Isto é como funciona, todos nos adaptamos un pouco, na medida en que tamén non somos a mellor todos reivindicativos que quixéramos ser coas empresas que fan as súas cuestións, dixémoslo así, eso é o que quero que non vai. Porque é verdade que unha vez que se empezou a implantar ela, apareceu aquí un proxecto para que se implantou Telefónica e que se quere implantar. Claro, a mesma canalización que está utilizando ela, evidentemente hai cousas que non poden ser ou non poden ser compartidas. Pero quero dicir con isto que primeiro hai que poner os servicios e despois é cando lle podemos exigir. E iso a mí me parece unha boa idea e o que vou dicir, Javier, se acaba. Non é verdade o que dixemos, o que dixeches. Non é que nós, por non apoiar os orzamentos, deixamos de poñer en marcha o programa, que o que dicía eso. O que me refería era No, pero... dixo Javier, nós seguimos con ese programa. O único problema, porque nós somos consecuentes, e decimos que unha cousa é boa, e ainda que non se vote, despois a vamos a facer, e nos parece boa. Digo isto porque esos proxectos do Estado que son complicados, e tardan, como estamos vendo, os proxectos do IDA, e son proxectos que venen de Europa e demais. Pero te aseguro que seguimos con eles empeñados neles. E nos parece máis unha boa idea, non é nada desconto. Por lo tanto, pasamos a seguinte moción, esta tamén temos que derivada por unanimidade, que é moción de reunión común para que o Concello de Unidade cree un albergue juvenil. Que leen os acordos dos señores secretarios e despois pasamos a traballos. A Comisión de Cultura e Medio Ambiente, na súa sesión ordinaria de 21 de marzo de 2019, adoptou o seguinte: que o Concello de Ribadavia fomente a creación dun albergue para adultos e residencia de colectivos intercambios culturais e juvenis sempre compatibles e nunca permitido a competencia desleal con establecimientos hosteleiros nos seus municipios. Sometí a votación a proposta que tense o seguinte resultado: votos a favor de Beiro Común, Reservanse para Pleno, Partido Popular, Partido Socialista Obrero Español e Compromiso de Galicia. Criterio nominal 6 favorables. Trais. Sí, moitas gracias. Ben, esta moción de reunión común tamén é algo que surge do diálogo con outras asociacións que normalmente ou realizan eventos que traen xente a Ribadavia, ou ben a entidades deportivas onde moitas veces organizan campeonatos a nivel autonómico, a nivel superior, e moitas veces se atopan co problema de non hai de ubicar a grupos. O decíamos tamén na propia moción, esta é unha moción que é totalmente compatible coa oferta hoteleira que hai actualmente en Ribadavia, como oferta hoteleira que existe, pero ao mesmo tempo que é limitada para esta xestión, asumir grupos medianos e grandes. E nese sentido nos entendemos que se houbera un albergue juvenil en Ribadavia se podría organizar moitos máis eventos, podría ser sede de Ribadavia de moitos eventos máis, sexan de tipo deportivo, sexan de tipo cultural, non só festivais, pero tamén. E por eso nos entendemos que as administracións teñen que ser dinamizadoras e impulsoras desta infraestructura. Ao mesmo tempo, esta mesma semana, o noso grupo tivo constancia, ademais, de que había dos vecinos que estaban xa cun proxecto traballando na posta en marcha deste tipo de albergues, e a nos ademais nos pareceu, bueno, o que se suele dicir agua de mar, non? Agua de mar. No sentido de que nos ven moi ben, porque se hai cidadanía que xa ten andado no proxecto, ten unha idea moito máis clara que na propia administración, a esa administración lle pode aforrar moito tempo. Nese sentido, bueno, pode ser, como decíamos ao longo do pleno, os recursos son limitados, pero existen. Só hai que ponerlos en funcionamento. Se hai unha colaboración entre institución e cidadanía, entre institución e iniciativa empresarial, bueno, eu creo que o lógico dos gobernos e das boas institucións é aproveitar
factible e previo estudo dos técnicos e do propio goberno. E nese sentido, a nos parece unha magnífica iniciativa e, como diría un castellano, aprovechando que el Pisuerga pasa por Valladolid, pois entendemos que esta iniciativa, desde logo, sería boa para Ribadavia e agardo que salga aprobada e se poida poñer en marcha o antes posible. Así, máis moitas gracias. Sí, sin desvalorar a iniciativa, pues, a nosa cuestión vai ser bastante. Por un lado tamén, como sempre digo, por favor, do conocimiento que hai dos veciños novos que creo que están pleno interesados en montar un albergue, pois é unha boa nova para Ribadavia. O motivo da abstención vai ser esa deixar que eles leven a cabo a súa iniciativa. Bueno, pues, como xa se está dicindo, agradecer, ¿no?, que hai iniciativa privada neste sentido, mas eu concordo con Brais no sentido de que a administración debe acompañar tamén ás veces a iniciativa privada por todo as dificultades, ¿no?, para levar a cabo un proxecto. Se temos axuda pues, da administración, moito mellor. A verdade é que sí que é necesario un albergue juvenil en Ribadavia, máis que nada por unha oferta de estancia, digamos, entre moita comilla low cost, non? Porque a oferta que temos pues, sí que é, digamos, de adquisición normal de unha persoa con salario, para unha persoa moza ou para grupos de mozos é moito máis complexo. Mais tanto tamén nós somos receptores de moito de intercambios europeos a través da OMIX e podemos optar tamén a outras actividades a través deste mesmo servicio de intercambios europeos. Pois é interesante ter un espazo onde aloxarlo e máis cando tamén a idea do conxunto da comarca é artellar un camiño de Santiago no futuro, pois canto máis para que nos concedan esta cuestión, pois xa ter os servicios establecidos, non? Eu creo que de todas formas Ribadavia ten capacidade para unha iniciativa privada e para unha iniciativa pública neste sentido, porque por sorte na época estival duplicamos a demanda por riba da oferta, non? Ou casi triplicamos. Entón, eu creo que de agradecer a iniciativa privada, é unha moi boa nova para Ribadavia e tamén instar de novo a administración a axudar a toda esta iniciativa que poda vir. E o voto favorable. Ben, nos vamos a votar a favor da iniciativa. Parecenos unha iniciativa interesante, evidentemente unha infraestructura que pode ser moi útil en Ribadavia e que pode dar un servizo que evidentemente a día de hoxe carecemos e, por lo tanto, pues, nos consideramos que é unha iniciativa positiva. Si a maiores se dice que existe xa pues, iniciativa privada encaminhada a levar a cabo un proxecto destas características, pues nos parece perfecto, nos encantados, incluso tamén si é necesario, pues, nos gustaría coñecer tamén evidentemente a iniciativa e o proxecto, pero vaya por diante que nos parece ben a idea de dotarnos dunha infraestructura destas características e, por lo tanto, pues, o noso voto é favorable. Ben, a nos parece ben, pero antes de seguir falando, quería aclarar, que me aclarara o autor de moción, porque falou aí dous temas, que había, por unha parte, iniciativa privada xa con un traballo feito tal e cual, entonces aquí no propio acordo pon que se fomente, entonces eu entendo, se non é así como aclara o autor da moción, estou errado, é que o propio Concello axude a desarrollar esa iniciativa ou que o faga aí. Efectivamente. Que axude a desarrollar. Si me da un minuto, yo explico. Gracias. Bueno, señora, me da un minuto. Sí, gracias. A intención do título é toda, non? Fala de fomentar, efectivamente. Fomentar é moito. Fomentar non é facer directamente. Pode ser, digamos, un concepto amplio.
Pode ser facelo directamente ou pode ser, como ben apuntaba Xacobo, as administracións facilitan, acompañan, supervisan, se involucran, se facilitan papeleos, recursos, como pueda ser un inmoble, si hai esa disponibilidade. O que dixen na iniciativa era que non ten sentido duplicar esforzos. Se hai unha iniciativa privada, o Concello, como ben dixo Xacobo, debe acompañar e facilitar. Despois, falo un pouco máis da proposta, que eu preguntei a profesora do portavoz, e explico un pouco mellor que está a Pois, unha vez aclarada o tema, o noso voto vai ser favorable, porque entendemos todo o que sea axudar a potenciar unha boa iniciativa da parte dunha iniciativa que hoxe este Concello pois non ten, polo tanto, nos parece positivo. Todo o que podamos axudar de aquí o que lle quede a este grupo de goberno hasta que tome posesión da corporación, pois vai ter o total apoio noso, polo tanto, o noso voto a favor. Outro turno. No, simplemente decir que o motivo da miña excepción é motivada por lo que expliquei antes. Espero que desde o Concello se facilite, como moi ben comentou o portavoz, pois todas as cuestións administrativas, burocráticas, está a iniciativa está en marcha. Me explico moi pouco máis, porque creo que xa está todo dito, pero no sentido que apuntaba a dúbida que tiene o portavoz do goberno. Ben, a moción, cando fala de fomentar, fala nun doble lector, fala ao final de tomar iniciativa. Evidentemente, tomar iniciativa é cando este grupo non tiña constancia de que había iniciativas para que quería avanzar. Nese sentido, fomentar tamén ten sentido, ten moita carga simbólica, porque a iniciativa empresarial de ponerse a investir recursos, tempo, redactar un proxecto, o estudio del mercado, todas as posibilidades e eivas que tamén temos como municipio, bueno, isto, unha institución pública sempre facilita moito máis. E máis a máis cercana das institucións que é o Concello. Nese sentido, nos entendemos, e decíamos na presentación da moción, que non ten sentido duplicar esforzos. E moito menos competir con recursos públicos se hai unha iniciativa, mellor dito, se hai a posibilidade de desenvolver e de levar a cabo unha iniciativa empresarial. Pero en concellos do tamaño do de Ribadavia, as institucións como o Concello deben ser moito máis que en outros núcleos. Debe acompañar, debe supervisar, debe involucrarse no proxecto de alguma maneira. Pode ser a través da demanda, porque os iniciadores do proxecto están aquí presentes, eles teñen a necesidade de falar con todos os grupos. Eu pude falar esta semana, pero a súa vocación é de presentar o proxecto a todos os grupos. Entón, bueno, me imagino que eles o explicarán mellor que eu podo explicarlo neste momento. O que sí, eu creo que é positivo e dá certa seguridade a 2 meses máis municipais é que se dé un consenso generalizado neste pleno a hora de que esta institución, como o Concello, dé un respaldo a unha iniciativa empresarial de levar a cabo un albergue juvenil, que eu creo que ademais, como decíamos na propia moción, vai retroalimentar, vai a complementar a oferta actual hoteleira, nunca vai a competir, porque son e vai dirixido a públicos diferentes, non? Entón, os grandes grupos ou os grupos medianos que puedan vir a eventos en Ribadavia vanse a topar que poden os grupos residir nun lado, por exemplo, no caso de desplazamento de deportes infantís, e os quais poden ocupar tamén os hotéis que a día de hoxe xa existen. Isto é o que sucede en outras vilas ou en outros concellos que teñen este tipo de infraestructura. E, bueno, o digo de novo, dar os agradecementos a todos os grupos por o respaldo desta iniciativa e agardar que todos os portavoces do pleno falen cos promotores de
explicar antes de que as persoas que veñen aquí, que son moitas, ao longo dos días, ao longo dos anos, veñen moitas a presentar proxectos, a falar co alcalde, como debe ser. Evidentemente, como falábamos antes, son os cauces que se entende que ten que seguir unha administración. Evidentemente, hai unhas persoas que gobernan, independientemente que despois que se ponen de acordo con os demais grupos que queran explicar o seu proxecto. Eu así le trasladei, tampouco é nada que teñamos que esconder. Por lo tanto, a min o único que me queda por decir é que este proxecto xa non é de agora, non é a 2 meses antes das eleccións. Esas persoas que están aí xa falaron comigo fai moito tempo, xa intentamos axudar desde o Concello en todo o que foi posible con outras administracións. Non teño a satisfacción por a conversa que tuve con eles de que deberíamos ter con respecto a alguna administración que se lle tiña que haber axudado máis, ou entendo eu que podía ser un proxecto bastante máis interesante para a administración, porque ten que poñer en valor aqueles terreos ou aqueles edificios que ten a disposición. Non foi así, eles entenden que ten que ser de outro xeito, a mí me parece ben, e creo que desde o punto de vista de asesoramento tampouco lle vai falta, tamén o digo sinceramente, porque son persoas que coñecen ben o que traen entre manos, porque se dedican a ello, non digo ese tema en concreto, pero sí a gestionar. E digo que por cautela non vou decir nada máis, que eles o expliquen a cada un, é o que máis correcto me parece. A partir de aí saben perfectamente cal é a disposición do Concello, e na medida en que eles opten por diversas vías, porque evidentemente non é o mesmo que sexa unha vía na que o Concello pode interceder con outra administración, que o mellor eles, lógicamente, queran chegar a acordos con unha persona privada e facendo desde ese punto de vista. Pois nós, evidentemente, temos que respetar esa vontade. Pero sí que coincido co que dicía Manolo, que decían os demais, que eu creo que unha vez que hai unha iniciativa encima da mesa, pois non ten que haber outra que poñamos a nosa. Porque eu sempre digo o mesmo, xa dixen antes e o volvo a repetir, as empresas ou aquelas persoas que teñen a capacidade e a valentía de emprender algo, creo que o que temos que facer é axudar, tampouco facendo o contrario do público. Nadie ten por que entender que o que se fala no ámbito privado é ninguna cousa mala, máis non que no contrario, un complemento. E iso que eles seguramente van acabar ou quebrar, ou cando se falar con cada un de vostedes, que comigo, desde logo, saben que os poden facer sempre. Por lo tanto, decir o mesmo, vamos a votar a favor, temos neste caso que proceder a votacións, ou se Manolo quere cambiar o voto, Non hai problema nenhum. se queres cambiar, pois xa por unanimidade, creo que é mellor, e que quede así reflexado para non perder a dinámica do pleno, e que ademais é moi pequeno para todos. Bueno, pois entendo que pasamos ao... Sí, pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a moción número 11, que é moción de reunión común para que o Concello de Ribadavia mellore a infraestructura cultural e a programación cultural do noso municipio. Que ya os acordos do señor secretario, e pasamos ao debate. A Comisión de Cultura e Medio Ambiente, na súa sesión ordinaria de data 21 de marzo de 2019, adoptou o seguinte: que o Concello de Ribadavia mellore algunha das infraestructuras culturais de Ribadavia, local social da Madalena, Atos da Igrexa da Ribeira, vestiarios do Auditorio, Casa da Cultura, Biblioteca, Auditorio Forestal. Que o Concello de Ribadavia estableza unha programación cultural mensual máis alá dos grandes eventos culturais de prestigio que se hacen en Ribadavia. Sometida a votación a propuesta, penso sin resultado, votos a favor de Beirón Común, pasamos para pleno, PSOE, Partido Popular, punto de correo. Fica examinada a siguiente pregunta. Primero, Brian de Beirón Común. Muchas gracias. Ben, Esta é a última das mocións que presenta a Revolución por este pleno, que igual que as anteriores, será este pleno proposta polo noso grupo, fundamentalmente porque foi tamén unha demanda, foi froito desa integración que a Revolución Común ten con moitas asociacións deste municipio, e ao mesmo tempo tamén recopila estas reclamacións
informacións, estes acordos, algúns mesmo foron acordos deste grupo con este goberno ao longo da legislatura para executar e nunca se chegou a levar a cabo. Estou falando, por suposto, da Madalena ou dos vestiarios do auditorio ou da propia Casa da Cultura. Son propostas de reunión común nos orzamentos de 2017, algún incluso de 2016 xa estaban presentes e está rematando a legislatura e non se levou, nunca se levou a cabo. Por exemplo, do lado da Igrexa de Oliveira, froito da reunión que este grupo tivo con unha asociación que organiza un festival de arte oficial, e eles, unha parte do festival se celebra en modo da Igrexa da Oliveira, que é de titularidade da Igrexa, se non me recordo, por menos a sesión diaria acontece a máis da Igrexa, e nos entendemos que, a pesar disso, o Concello evidentemente pode facilitar moitas veces, porque estamos falando de unha obra bastante menor, sería poñer en seguridade o que é o cruceiro do propio bar. Mais alá, ademais de facer labores de mellora previas ao festival, que tamén estaba non estaría ben. E tamén falamos da situación do local social da Madalena, onde hai unhas semanas estivemos ali moitos e moitas de nós, donde hai melloras que realizar, por suposto na Casa da Cultura, donde se iniciou certas reformas, pero se quedaron a medias, e desde logo que estamos a falar de que os enormes eventos, por certo, tamén quero mencionar o Auditorio do Castelo. O digo porque, evidentemente, reconocer que a realización dos baños foi unha boa intervención deste goberno e este grupo non lle costa reconocer, e foi unha pena non aproveitar esa línea ou non aproveitar esa posibilidade de obra para, cando menos, mellorar os vestiarios onde pasan grandes artistas todos os anos. Pero estamos a falar de unha infraestructura cultural que soporta ou que acolle, mellor dito, non sei se o motivo da risa está na minha intervención, pero, continuo. Entendo que acolle esta infraestructura cultural unha enorme cantidade de eventos ademais de alto nivel, e eventos que moitas veces ponen a Ribadavia no mapa. E entronco coa segunda parte da moción, donde existen estes eventos, moitos deles organizados polo Concello e outros moitos, a maioría, organizados pola sociedade civil e polo tecido asociativo de Ribadavia. E, sin embargo, nos botamos en falta, Reunión Común bota en falta, unha programación, digamos, mensual, unha programación que xa é complementaria desta, que evidentemente nos somos vanguarda, como Reunión Común pon aquí na exposición de motivos desta moción, cando menos desde fai máis dun século, Ribadavia sempre foi un potencial cultural, mesmo nos peores momentos democráticos que viviu este país, sempre hubo xente asociada e sempre activa para poñer a bandeira da cultura ben alta, e nos o que botamos en falta, como estaba dicindo, era que desde o Concello se organizara, se programara para esas datas, que sendo poucas tamén son importantes, donde non hai apenas existe alguna, pero para nós é mellorable esa programación cultural. E se non, agardo que esta tamén, cando menos salga aprobada, ou se non teña ningún problema. Si, máis moitas gracias. Manuel. Parece unha boa iniciativa, pero en principio eu vou optar por a abstención, porque teño un conocimento que creo que é unha subvención que han aprobado e recibido, onde se van a subsanar fundamentalmente todas as cuestións que se señalan no punto 1. Respecto ao punto 2, pois creo que todo si é mellorable, pero creo que hai que reconocer un traballo
se entregou en corpo e alma en tempo, independientemente de que fose a súa ocupación, entendo que bueno, que a programación cultural de momento é máis que suficiente, sobre todo reconocendo o traballo da Concelleira de Cultura. E respecto ao punto dos comisarios, creo que acaba de ser a votación, despois o alcalde ou o portavoz do goberno nos dirá. Por eso opto por a abstención, nada máis. Está claro que as visións da realidade son moi diferentes dependendo dos ollos que miren, non? Ribadavia ten a gran sorte de ser un concello que é complicadísimo a xestión cultural porque temos, eu creo que as mellores da sociedade. Temos unha sociedade increíblemente activa, increíblemente imaginativa, que nos permite ter actividade cultural ao longo de todo o verán e que ao goberno de turno pois sea moi barato, digamos, vender que ten actividade cultural, pero que a realidade é que a iniciativa cultural deste concello é unha iniciativa da sociedade que leva sendo así moitísimos anos e que o concello limítase a acompañar a iniciativa, o traballo voluntario na maior parte dos casos. Mencionaba Brais un festival en unha asociación artificial que leva moito traballo para rematar en facer un festival en setembro e que son moitísimos máis os gastos do que en principio parece, non? Moito máis o traballo que hai detrás e a imaginación e o tempo perdido por moitos dos nosos vecinos. E creo que a actividade ou a moeda de pago que fai o Concello a sociedade ribadaviense, en cambio, é moi pobre. É dicir, a programación cultural ao longo do ano dende o Concello para os veciños dista moito da capacidade que teñen os veciños de xerar actividade cultural neste Concello. Eu sei que dende a bancada do goberno están flipando como se estuvera falando, non sei, de un Concello totalmente descoñecido da Alemania de precaída do muro, non? É a realidade. O goberno non fai actividade cultural e a actividade cultural de Ribadavia fai na sociedade. Poden vostedes decir o contrario se queren, poden escribir, poden gravar, poden fazer o que queren. Pero creo que a sociedade ribadaviense é consciente de que se eles non actúan, se eles non fan actividade cultural, como levan facendo todos estes anos, non existe actividade cultural en Ribadavia porque dende a Concellería e dende o goberno non se fai nada. E que eu non vexo que a actividade, as únicas cuestións que xestiona directamente a Concellería de Cultura é a festa patronal e o antroio. A feria do Miño e a mí, eu creo que é unha cuestión moito máis ampla, que hai uns técnicos dedicados a eso, que teñen unha serie de orzamentos que a maiores do Estado e de outros fondos, e hai unha persona que se dedica, pensa e estructura completamente eso. Entonces podemos enganar, eu non digo que non, podemos autoenganar e decir que nós facemos moito, pero que a realidade é que de Semana Santa a setembro temos actividade cultural e de setembro a Semana Santa non existe. Por qué? Porque non hai asociacións que xeren. Entonces, esa é a realidade. E podemos autonegarnos ou pensar que vivimos no mellor mundo posible. A realidade é que eu creo que isto era unha cuestión necesaria, unha cuestión importante traer este pleno para que nos empecemos a dar conta da realidade de Concello na que vivimos. E se eu non vou negar que outros queran pensar outra cousa, eu creo que o que pensa a gran parte da sociedade e polo menos a que eu represento. E eu votei favorável. Ben, pois nos vamos a votar a favor da moción. Estamos de acordo cos dous puntos, bueno, cos plantexamentos das mellores infraestructuras culturais, que evidentemente si chegou agora unha subvención para levar a cabo actuacións deste tipo, pois parecenos perfecto e encantados de que
de que se leven a cabo, non temos dende logo nada que decir ao respecto diso, pero bueno, evidentemente nos parece ben a proposta porque votamos a favor. E despois no que ten que ver coa programación non vamos a entrar a discutir, pero simplemente nos consideramos que todo é mellorable e así ao longo da legislatura nos trouxemos, quero recordar, unhas mocións para que o Concello de Ribadavia, por exemplo, para aumentar a súa oferta cultural propia, se adherise ou ben á rede de auditorios de Agadí ou ben á rede de auditorios da Diputación, bueno, ou ben a unha ou a outra, non, as dúas, non? Que eran dúas propostas que trouxo este grupo, este pleno, ao longo desta legislatura, que permitiría, pois, o mellor nestas etapas de menor actividade cultural, pois ter oferta cultural, digamos, patrocinada e promocionada por estas outras administracións. Evidentemente, no exercicio legítimo do goberno, se toman decisións, por as razóns que sea, se decide entrar ou non entrar, neste caso non entrar, nós non vamos a entrar a valorarlo, pero entendemos que sí que consideramos que a través de ferramentas como estas que nos propuñamos hai un par de anos, pois se tería mellorado ou se podería mellorar a oferta cultural nestes espacios ou nestas épocas do ano nas que a oferta evidentemente baixa. Entón, pois, bueno, nos estamos de acordo na necesidade de mellorar e, nese sentido, pues vamos a votar a favor. Un segundo turno. Non foi non fa. Non, nós pasamos a final. Bueno, estamos escoitando. Ahora ya. Estamos escoitando. Eu non sei se vimos segundos distintos ou non sei. Eu teño un fillo que a maioría da información que conoce está metido en todos os salados. Foi por eso, Por favor, De momento ainda se fala só. hai que Pero ver. evidentemente si teño coñecemento do apoio que se lle presta da Consellería de Cultura a toda a iniciativa particular. Fillo colabora no artificial, colabora na historia, colabora na mostra. Non é un fenómeno, é un máis deses rapaces inquietos que hai neste povo. E somos moitos, ou fomos moitos, e siguen sendo moitos. Pero non me cabe duda da infraestructura todas que se le apoia. Perdone, señor portavoz do NGA. Eu sei e consta no traballo que leva a Consellería de Cultura, sei o apoio que se lle presta, sei que están sempre eles pendientes dela e ela pendiente deles. Entonces, ou vivimos en mundos distintos, ou se non, non o sei. Por eso, a miña abstención e o reconhecemento, unha vez máis, a Consellería de Cultura. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Brais. Como programación que lo fechamos, si hay algún compañero que quiere intervir. Non sei. Algo que dicir. No vamos a postular de claro. Vale, muy bien, entonces, toca. Ben, fun apuntando varias cuestións. A primeira, eu agardo que temos explicado primeiro ben, creo que quedou claro que a posibilidade de común. Segundo, nos non nos consta, por lo menos en xunta do goberno, igual está, pero eu a revisei e se me pasou, esa resolución, esa chegada desa subvención, o cal, claro, solicitud tamén a mí, claro. No, o digo, sí, a solicitud sí la vi. O digo porque es vamos a resolver más. No, o digo, señor alcalde, que disculpe esa remate a dúbidas que tiña, porque en palabras do portavoz do compromiso por Galicia dixo subvención aprobada. Aquí o número mesmo, claro, o número mesmo aprobada que se solicitar. É certo, si cabía, ben, o cal, e na mejor aprobada, non impide que esta moción se fuera aquí, ao revés, simplemente concreta esa cuestión. Perfecto. Eu creo que sería positivo e os harán no la ven. Pero que esta moción, ademais, en algún momento, por menos non foi a intención, nin na presentación deste portavoz, nin na redacción, exposición de motivos e proposta de acordos, foi a intención deste grupo, valorar ou poñer o foco nunha concellería determinada. Entón, en ningún momento, non unha moción nese sentido para supervisar ou valorar, ni tan siquiera como o portavoz
moita dedicación. E seguro que a Concellería lle dedica moitas horas, seguro, e moita dedicación. Sabes por qué? Porque este Concello o demanda. Pero nós, en ningún momento, ni para ben ni para mal, o que eu creo que estou a decir é un reconhecimento, porque este área, antes, esa área sempre tivo moito peso, porque así o demanda a sociedade civil privada. Pero o que está facendo Río en Común con esta moción é o mesmo que fixo nas anteriores 4 mocións, é pedir mellora. Sempre se pode mellorar, sempre. E que obvio que se pueda mellorar e que non se quira mellorar e que cando se propoñen melloras se victimiza e se dice que se hace mucho ya e non se puede hacer más. Bueno, nos entendemos. No, aquí non o dixo Miguel, pero estou dicindo eu. Vale, o estou dicindo eu. Entón, eu entendo que eso tampouco sería de recibo, verdad? Tampouco sería de recibo decir que xa se fai todo o que se pode facer. Pero como entende que non. Da mesma maneira que foi moi, eu creo, cordial, foi moi cordial a hora e moi cauto a hora de entrar en valoracións, tamén o é a hora de propoñer melloras. E nos entendemos. Só falamos de unha mellora en programación cultural mensual. Nos referimos evidentemente a esos períodos donde evidentemente non hai festa da historia, non hai artificial, non hai entroido, non hai Nadal, non hai Magosto, non hai Noitemeira, non hai etcétera. Tampouco MIT e Feira que as fai. Entón, evidentemente, sí, claro que melloramos. E claro que hai que poder facer, como ben dixo o portavoz do Partido Popular, unha programación en unha rede. Bueno, pode ser a través de unha rede ou non. Eu quero recordar que este grupo votou a favor de que este Concello se sumara a esas redes. Pero hai outras moitas posibilidades de programar con tempo. Eso é o que nos referimos menos. E, desde logo, que non queira disfrazar como unha crítica de Río en Común a tarefa dunha concelleira en 4 anos, nós non vamos por aí. Nós, unha vez máis, traemos unha proposta en positivo, porque a mellora é sempre plausible. Incluso se algún día xa se verá ou non goberna o Río en Común, ou forma parte de algún goberno do Río en Común, xa se verá. Eso non depende do Río en Común. Evidentemente, sempre vamos a supervisar e tratar de mellorar. Eu creo que iso é o ánimo, debería ser o ánimo de todo o gobernante. Bueno, sin máis, agardo que non tenga menos, que non teña votos en contra e agradeceros aos votos a favor. Muchas gracias. Perdóneme por a expresión, pero a mellor non digo, é que a veces se autointenta infligir tamén toda a cuestión que alguén se pode sentir nalgún momento pois molesto por algunhas cousas que falan con os compañeros. E admiro tamén fai. Digo isto porque o portavoz do Río en Común ninguén lle dixo nada da súa proposta. É máis, todo o mundo estaba falando da proposta en positivo, nadie estaba dicindo nada ao portavoz do Río en Común. Pero claro, evidentemente, eu vou negar ser director unha vez. Volvan vostedes pola senda de ser un grupo de goberno como tiñan sido, e un grupo que participe no goberno do ciudadano. E fálanme caso, ainda que non dou consellos, fálanme caso, porque non yo digo eu, dicen os seus propios compañeros. Vale? E saben por que yo digo eso? Porque vostede, ao mellor que se acaban de inaugurar os novos columnos, por certo, cun gran éxito, como se dice, sabe que lle digo? Mira, acabase de columpiar, pero moito, Sí, moito. Vostede acaba de dicir aquí pouco menos, acaba de escoitar todo o mundo e incluso os que nos siguen a través da web, que este Concello non fai actividade cultural. O Concello de Ribadavia, cando eu, que son o alcalde de Ribadavia, lle gusta a vostede ou non, vou por aí adiante, por o mundo adiante, como dice, e Ribadavia é un exemplo de xestión cultural. E non só por as asociacións, deixe-me falar a min que eu non lle molestei a vostede. E non solamente por o que dice vostede, que nadie pon en dúbida. É máis, que o Concello sempre pon en valor. As asociacións que fan. Xa me gustaría a min que fose ao revés. Nalgún caso. Xa me gustaría a min que algúns que si o fan, pero outras que non fan iso.
que non fan decir todo o que fai o Concello para axudar. Non solamente económicamente, como dice vostede, sino en todo o demais que hai detrás e que non se ve. E o traballo desa señora, ou o traballo deste alcalde, ou o traballo dos anteriores concelleiros e concelleiras de cultura. E se vostede di eso, está moi mal informado, porque vostede tivo dous concelleiros, unha concelleira de cultura e un concelleiro de cultura, que se foron deste concello mellor escaldados por culpa disso, antes de tempo. E que pediron ademais o mellor cambiar de concellerías. Non, algún bufa, pero é a realidade. Eu tamén teño dereito a decir o que eu sei. Por lo tanto, que non hai traballo e que non se fai traballo na Concellería de Cultura. Non, vostede dixo, está aí, está dito, escoitado por todos, que non se fai actividade cultural neste Concello. Totalmente falso. Totalmente falso. É totalmente falso. Porque, mire, os datos son vostede, claro, aquí, cando non me interesan as cousas, só me interesa escoitar o que a un lle interesa. Eu normalmente escoito. Non, xa sei, non o digo por vostede. Eu vou me permitir tomar os litrón, señor. Non lo estaba permitindo por ti, non lo estaba dicindo por a misma. De vas a atrasar. Eu digo, parece mentira que o BNG diga iso. Parece mentira. Claro, porque, hombre, decir que a xestión da misa non a fai o Concello porque o programador das actividades non é o Concello, é faltar a verdade. É faltar a verdade. Vostede pode dicir que o que é a organización de os eventos propiamente ditos do que son a programación cultural da propia programación que hai en si misma, sí, pero todo demais que non fai. Ou vostede vai ser o que vai aprobar o convenio de 60.000 euros que non ten ningún Concello de Galicia Sí, vai vostede a firmar o próximo día. Ou tiña o BNG cando era Concelleiro de Cultura? Non, o ten este alcalde e o ten esta concelleira. Vale, e iso chamase xestionar. E iso chamase xestionar a actividade cultural. Claro, é 200 e pico mil euros que subiu a aportación que ten que ter esa mí. É que claro, queríamos máis. Claro que queremos máis. E nadie dice que non haxa que mellorar. Por suposto que sí, como dice o señor del Reino Común. Home, pero de eso a decir que non se traballa, vostede sabe o traballo que hai detrás da mí. Vostede sabe o traballo que hai da Feira do Viño. Sabe o que hai que facer na Feira do Viño. Sabe o que hai que traballar para recuperar esa feira. Que, por certo, vostedes destrozaron. Eu digo así de claro. Vostedes a destrozaron. En dúas edicións a destrozaron. A deixaron en 20 personas que viñan a esa Feira do Viño. É que é unha cousa que me molesta. E non sería porque este goberno non lle dixo o contrario. Home, é que nos veña vostede acusando aquí de que o Concello non fai actividade cultural, o propio Concello, home, falta a verdade. Mire, fale co seu ex-alcalde da Lleriz e dígalle se o Concello de Ribadavia non fai actividade cultural. Fale con ele. Fale. Porque me parece que ten pouca información. Home, é que é unha falta de respeto absoluta a este plenario. Algún talla misa porque sabe que traballar. E sabe incluso que traballar, que tamén se vai ir detrás da Concelleira de Cultura para axudarle. Porque non só ten que traballar a Concelleira de Cultura, ten que traballar o de servicios, ten que traballar o alcalde, ten que traballar a Concelleira da Muller como outro día en uns actos que preparou, que se pode entender que son de cultura ou se pode entender do que queiramos. Pero hai que traballarlos, non veñen solos, O que fixo outro día a Concelleira de Muller non se fai solo, e non ten 20.000 ou 30.000 euros para facer ese evento, cheo de xente, sabe? Hai que facelo. E non me dirá vostede que neses dous fines de semana non colaborou o Concello, ou que non fixo. Fíxose solo. Ou fixo vostede. Home, que indignante, por favor. Se xamos serios. E faremos vendo unha puñetera do noso povo. Home, xa está ben. Non, vostede non fala ben. Vostede está dicindo como Concelleiro de Ribadavia que a actividade que fai o Concello de Ribadavia non é ninguna actividade cultural. Home, por adiós, que fan todas as asociacións. Home, por favor, as asociacións farán o seu traballo.
como lle dixo Manuel, pero o Concello fai moito. Home, e podelle relatar. Mire, por certo, non só falo a mí, vostede asistiu, bueno, non lle vou a entrar en cuestións personales, a moitos dos que teño aquí anotados, que primeiro piden e despois non asisten. A nin o primeiro. E non só vostede, o que pasa que o mellor non o saben que existen, porque non van. Non van a eles, por lo tanto non poden entender a actividade cultural que hai aquí. Porque a actividade cultural é moi diversa. Ao mix que a actividade cultural non hai. Porque esa casa fixemos nós, e esa actividade puxemos nós, e a xente puxemos nós a andar. E todo iso fixemos nós, si este goberno, estes os anteriores, incluído os seus compañeiros. No, pero que vostede falou mal hasta dos seus propios compañeiros. Dixo que o Concello de Ribadavia non fai traballo cultural. Home, por Dios, ou só fai traballo cultural cando está o BNG? Sí, claro, sí. Home, por Dios. Por eso despois pedironos en alguna vez, que tamén o vou dicir, cambiar de concellería, porque se daba moito traballo. Claro, home, claro. É moitos problemas, home, claro. Pero, home, xa está ben, porque está ben con a brincadeira do enterro da sardiña. Pero, pode máis, eu defendo a miña compañera porque traballa. Vale, igual que os meus compañeros, que traballan todos gratuitamente. Excepto no que ten unha dedicación. Sí, a de menor nivel, quizás, de todos os concellos de Galicia, igual que deste alcalde. É que xa está ben de demagogia. Xa que estamos en campaña, tamén a fago, Porque eu tamén a sei facer. É moita, É moita. Vostede non... Pero sabe que teño razón no que digo, en todo. E o sabe, ainda sendo do Partido Popular, sabe, home, xa está ben de oír cousas que cabrean a un, de verdade. Fixemos obradoiros de Entroido, e non asistiu ningún solo concelleiro, despois reclamábamos aquí o martes de Entroido, pero sexamos serios, por favor. É igual que os políticos de algún que ahora están cheos deles. Claro, é o mesmo. Si, é o mesmo. Hai que ter seriedade cando se organizan as cousas. Por favor, xa está ben. Si, mire, si esta enfermedade se lle cura moi pronto. En maio se curan as enfermedades estas. E sempre se curan. Chega maio se cura. Durante 12 anos se veñen curando. E durante 16 se van volver a curar. Para que os veciños digan que traballa que non traballa. Xa está ben, xa está ben de infravalorar o traballo dos demais. É que é unha cousa asombrosa. E que o digan persoas que estuveron aquí e que ademais cabrean muitísimo máis. Porque eu nunca falei das habitacións dos demais, Ni nunca deixei nunca dixen como deixan os concellos de alrededor a outros compañeros. Sei, eu a mí non o teño que decir, Bueno, xa está ben, E aquí se baixou a deuda, se fan as mesmas actividades sin implantarle a un solo veciño ningún peso máis de ningún tipo de imposto. E se fan máis actividades, porque mire, alguén recorde as actividades con Nadal como se fixeron aquí? Estes 4 anos. Vostede recorda? Dígame vostede se a recorda. Dígame vostede se a recorda. Non, pois salen do esforzo na concelleira descartada. Sí que salen do esforzo. Que non é suficiente, por suposto que non. Que queremos mellorar. Claro que sí. Quen dixo o contrario? E que a mí me parece moi ben a moción que traía o portavoz do Goberno Común. Claro que me parece estupenda. Quen non quere mellorar? Todos queremos mellorar. Por suposto. Pero deso a decir, como se dixo aquí, verdadeiras animaladas, me parece vergoñento. Digo sinceramente. O sinto a pobre porque eu sabe que con vostede teño unha boa, pero eu creo que hoxe non acertou nas súas posicións. Ni moitísimo menos, Ni moitísimo menos. E, por certo, remato cunha cousa, Aquí todo o mundo ten que ser sensato, e todo o mundo ten que ser coherente. Acábase de dicir aquí que a Concellería de Cultura requiere moita dedicación. Tomo nota, tamén, volvo a tomar notas, estou farto de tomar notas. Pero tomo nota. Saben por qué? Porque, mire, como eu teño bastante memoria, e me vou maior, non tanto como Manuel, saben que pasou no inicio de legislatura e nos anteriores? Que vostedes dixeron que non, claro, non estábamos ben, que non facía falta dedicación para a cultura.
que cada alcalde chegaba. E ahora se dice que ahora fai falta unha dedicación extrema. Pois vamos a ver se é verdade. Sí. Home, están as actas que solo se pedía unha dedicación. Solo se pedía unha dedicación. Está pasando. No, eso está nas actas. Eso no, por favor non me interrumpa. A verdade é ben para así. Unha única adicación. Unha única adicación exclusiva para un concello de máis de 5.000 habitantes. Donde concellos cercanos teñen 4 de habitantes, e de 40 e pico mil euros o alcalde. Hombre, xa está ben, estamos en campaña, pero si queremos unha campaña sosegada e limpia, a vamos a ter. Si queremos embarrarlo, non tenemos ningún problema, o embarramos todos, sacamos todos o que hai que quitar, non hai ningún problema. Que saben vostedes, como eu tamén me movo deles. Esa amenaza vai dirixir a... Non vai a vostede. Xa lle dixen, vostede non é o único que hai neste concello. Xa dixen que non era que nos molestara. No, pero digo, se a queren parar, como se acaba de facer hoxe, se vostede está de acordo nesas afirmacións, entendo que non estuvo de acordo por a súa segunda exposición de motivos, entendo que non, e que todo é mellorable. Por eso, entendo que todo é mellorable, eu comparto eso, e digo, e volvo a repetir que a segunda intervención que fixo o seu compañero do BNG non me pareceu acertada. Eu volvo a decir. Eso quedou claro. Ben, se queda claro, pois eu creo que quedou claro tamén que se queremos unhas cousas sensatas a facer, se non, vale. Quédame cousas por decir da iglesia. No, yo voume cara, porque hai cousas sorprendentes tamén. Pero bueno, en fin. Pero bueno, hai cousas que non son de recibo, a verdade. Xa digo. Ben, vamos a votar e acabouse o debate. Entendo que queda aprobado por unanimidade. Non, foi bastante de ben. Por non nos termino mal. Nos íbamos a na intervención do portavoz. a estar xusto e íbamos a estar a razón porque íbamos a explicar que nós teníamos pedido a segunda, pero como para que non se tergiverse se diga que non queremos mejorar a xestión cultural como acontece a pasar cada vez que salimos de aquí, que alguén dice que non sei que, pois mire, nós non temos ningún problema en que se mellore, pero tamén non temos ningún problema en decir que xa se vai unha boa xestión cultural. Conste a modo de brincadeira que vostede dixo un día en sede plenaria que non podíamos aspirar a máis en cuanto a xestión cultural. Pero bueno, unha cuestión, digo que igual foi un lapsus lingüe, pero vostede dixo. No, Porque tiñamos foi que non podíamos aspirar máis no carnaval, que non podíamos hacer así. é que eu iba a decir, Claro, porque tiñamos a mellor. eu sigo mantendo, Non vai ser o alcalde máis guapo e o máis peor. É que terá de ser. ainda non sexa. A ver. Ainda non sexa. Pero quero dicir, o dixen nese sentido. Eu dixen, eu sigo mantendo. Non podemos ser os mellores en todo o que facemos. Evidentemente, non podemos ser os mellores. E sí que somos os mellores en moitas cousas. Ainda que a mí non lle gusta. Bueno, vamos a ver. Perdonade que sabedes que non me gusta entrar nestas cousas personais. Vamos, pero hai cousas que molestan. E sabes perfectamente que o traballo que se fai en cultura Pero o ensino claro como dixe, xa está. Bueno, xa está, tens razón. Cando estás tamén xa lo. O que se vai poder claro, non é así. Pois pasamos ao punto número 12, que é a modificación da ordenanza reguladora da tasa pola prestación de servicios de ensinanzas especiais previa á declaración de urxencia. Isto é outra cousa que trouxe a Conselleira de Cultura, que non traballa. A ver se Que non traballa. No, que non se fai nada no Concello, entendo que la Xea de Cultura era así. Pero sí. Aprobar a modificación da tasa por prestación de servicios que fica
expediente a tramitación de justicia preventiva, en disposición do mesmo ao tabuleiro anuncio este oficial da provincia, por plazo de 30 días antes, dentro dos casos os interesados poderán examinar os pobres sancións que estimen considerar, no caso de que non se presentase reclamacións ao expediente, no plazo anteriormente indicado, de acordo definitivo en base ao artigo 27.3 do texto refundido a la lei reguladora de la Nación Local. Facultado al señor alcalde para suscribir por relaciones cosas. María. Bueno, como se comentan nas comisións informativas para ver un pouco a sensibilidade dos grupos sobre o tema, falando cos técnicos do Conservatorio da Escola Municipal de Música, vendo que hai outras asociacións ou privadas que están facendo un pouco de formación, queremos que desde o Concello é unha boa iniciativa pois aos nenos de primeira inclusión na asignatura de música en movimento que se non está donado no Concello, darlle de xeito gratuito de actividade para que a alumnado ya ve que a xente empadronada teña ese premio. E nada, simplemente non sei se o secretario nos pasou a ordenanza modificada, simplemente é eso, que nas casas académicas, no espacio de música en movimento, na zona onde pon os nenos de 3 anos residentes no Concello tamén tuveres esa gratuita e actividade gratuita. Manuel. Eu xa que me adiantei nos servicios informativos, unha boa iniciativa, unha forma de captar alumnado de cara no futuro no conservatorio e non se volve a falar. Gracias. Vale, gracias, Manuel. Brian, do Reino Común. Ben, a pesar de punto anterior, eu creo que a intervención non foi moi acaída desde o meu punto de vista por parte do alcalde, que creo que foi un pouco exagerado, ainda así creo que se respondió ben, porque non me tengo para parte final. Eu revisando a disposición, vou a votar a favor e creo que é unha boa iniciativa, tanto desde a área de cultura, tanto desde o conservatorio como desde a área de por iso vamos a votar. Xacobe. Eu vou repetir que sí que considero que a área de cultura é unha área moi complicada de rodar e que hai que dedicarlle moito tempo, non dificilmente ao traballo da consellería, neste caso, a proposta que se nos trae é unha boa proposta e o voto é favorable. Moi ben. César. Ben, pois nós, reconhecendo o traballo de todos, neste caso, eu creo que tamén do concelleiro de Facenda, porque estamos aquí como ordenanza fiscal. Pode tratarse de unha ordenanza fiscal, pois eu creo que aí ten que estar tamén recollido eso, non? Pero bueno, as bromas sí, evidentemente nos parece unha boa iniciativa e vamos a votar a favor de todo. Moi ben. Pois, Javi. Nada, Muchas gracias por o apoio, por o voto favorable e nada máis. Algún turno máis? Tres. Algún turno? Bueno, pois entendo que é unha boa... Perdón, non me acordaba. Entendo que tamén queda aprobada por unanimidade, non? Esta última tal. E por suposto comparto o que dice César, claro que é tamén o concelleiro, porque todo está interrelacionado. Por certo, un concelleiro tamén se vai que leva nada máis e nada menos que 16 orzamentos aprobados. Eso sin dedicación exclusiva, sin nada, bueno, pode que sea tamén unha mala gestión, a mellor hai outros que levan en grandes capitales 6 anos ou 7 ou 8 sin aprobar ningún, e incluso no Estado nos aproba. O concelleiro de Educación moi mal, que aprobou, bueno, non foi así un pouco pero 16, total nada, porque o último que tuvemos que aprobar era o vosso que deixaron de seguir aprobar tamén despois de ano. Vai memoria. No, 16. Entón, por suposto que é unha boa, creo que é unha boa carta de presentación. Tamén se votará en falta, por certo. Tamén se votará en falta. O que vamos a pasar é a unha proposta de acordo. Non sei, pasaxe de... Sí, vale. Hai outra proposta de acordo que é de... Bueno, esta é unha solicitude que nos fixeron. Algo se falou deste tema
de acordar que o Concello de Ribadavia, de forma conxunta co Concello de Carballiño, solicite da Consellería de Mobilidade da Xunta de Galicia o establecemento dunha liña de autobús entre o Concello de Ribadavia e o Concello de Carballiño para poder achegar os alumnos ao centro educativo IES Os Ribeiros, estando os horarios de transporte, os horarios lectivos do mencionado centro, luns de 8:40 a 16:40 e martes a venres de 8:40 a 20 horas. Esta é unha proposta que cando lle fixeron, que outra das partes que ten a Conselleira de Cultura, atender a educación, tamén lle fixeron a Conselleira de Cultura, que tamén traballa en Isabel, e que lle fixeron, bueno, a obra sentida difícil, e que lle fixeron chegar, e que, ahora, a modo serio, para que todo o mundo entenda, é para que veñan os alumnos de Carballiño a Ribadavia, porque xa sabemos que depois empezamos cos localismos que non deberían de existir, porque, bueno, en fin, caemos todos nesa trampa. E se todo fose máis sensato, ao mellor as cousas funcionarían. Pero quero decir con isto que é unha petición que non fixeron, que falei co alcalde de Carballiño. O alcalde de Carballiño dixo, eu creo que era agradecer tamén, porque non é fácil a veces que se incorporase isto como petición conxunta e que non había ningún problema. Por lo tanto, Para o pañal está todo. bueno, eso non é problema. Non creo que lle faga moito caso. Pero, bueno, de todos os xeitos, Paco é unha persona moi dialogante, moi traballadora e moi boa persona. Por lo tanto, así non lo fa... Eso tamén. Sempre pode mellorar. Tamén podo cambiar o padrino, que fai falta... No, eu non dixo que te fueras ti. Non, pode o padrino, iba a decir que o mellor fai máis falta. Bueno, entendo que, non sei se hai debate neste pero entendo que queda aprobada a unanimidade, porque é unha boa medida. Espero que se poña en marcha, que é algo que xa fixo, creo que traía Brais unha vez aquí, que iba nesa medida, ou iba nese sentido, perdón. E, bueno, me parece unha boa idea. Dime esa cosa, que non, dime que non me enfadei tanto. No, está dicindo que si esa línea, despois entendo que é unha línea da Xunta, como a normales de educación, que despois se hai sitio, se pode incorporar, digo, por metelo ou solicitar a Xunta que o fagan. Hai bastantes problemas por si non van a por un minuto, o 6 ou 20 que poden... Ojalá fose así, que se encheran de arreglo máis. Ojalá fose así. Pero bueno, volvo a decir, podes decir a mí, eu me enfado co concepto. Eu me enfado co concepto, non co concepto. Tería que estar máis enfadada, é por ligado a un robo que teño despois. Vale, moi ben. Digo que eu me enfado sempre cos concelleiros, non das persoas. Bueno, pues si non hai ninguna moción de urgencia, que entendo que non, señor secretario, non? Algún grupo ten algún? Entendo que non. Pues pasamos ao turno de robos e preguntas. Empeza Manuel. Vale, moi ben, eu neste caso só vou facer, por fin, un agradecemento. Teño que levado a primeira moción que presentei pola 16 de 2015. Moción para a limpeza e posta en funcionamento das condicións. Por fin vexo que, despois de insistir, hoxe invitaba a derogar a mí o señor Concelleiro, que debe a Santiago, pero por fin vexo que despois da insistencia e a constancia, pois vais a ver esta fonte seteira, emblemática, nada máis que si me disculpo ao señor alcalde que nada máis. Boa viaxe, Manuel. Hai un abrazo a todos. Ben. Iba a decir que non sería antes que o da auga está un pouco complicado. Mas sempre o dixe neste pleno, acordado. Que non é nada fixixa. A solución. Bueno, estamos neso. Espero que sí. Solución ten que hacer todo. Espero que sí. Pero non é fácil, non é fácil.
Non é fácil pola obra que quedou en si mesmo de a baixada. Gracias. O primeiro rogo é basicamente que se tenan en conta os rogos presentados neste pleno en de xaneiro e reiterados no pleno de febreiro, e teño unha pregunta porque repasando as actas das xuntas de goberno vi un expediente sancionador da Confederación Hidrográfica a este concello por incumprir condición 1.3 de autorización de vertido V/32/0012/E-11. Saber simplemente cal é a cuestión. E despois teño outra pregunta, esta sería a primeira. A segunda sería en que situación legal se atopan as sinais verticais de publicidade que se atopa, por exemplo, no cruce, onde hai publicidade privada, onde tamén está o termómetro, ali no cruce, saber cal é a situación legal, porque esa adjudicación intuo que quizás o mellor pueda estar caducada e sería ilóxico que esa a legalidade ou ilegalidade depende permanecer. Vale, con respecto á primeira, pois non nos situaron ben o punto, é o que le estaba preguntando ao secretario. Intuímos onde pode ser, pero bueno, como sempre se tipo de cuestións, ou a recoñecemos cando hai un vertido do que pode acontecer, pero non lle podo dicir o luns, pregunto o punto en que foi, e digo, porque non nos sabemos. Estaba lle preguntando ao secretario, e non teño conhecimento exacto, vale? Sei que lle contestamos a Confederación, como lle contestamos habitualmente, que se continuaban máis a outras cousas dos concellos que non seguimos, non digo, pero bueno, en fin, se conoce que nos pagamos ou aceptamos a veces non nos pagan. E con respecto a eso sí que me preocupei, porque é moita xente que me para a mí por o tema do termómetro e da hora. Todo o mundo mira para a temperatura. Sí, é verdade, é curioso. Pero eu chamei a empresa en cuestión, a que está ali anunciada, non existe convenio nin existe nada, nós o único que fixemos, pois non atoparon. Entón eu falei con un encargado e me dixo nestes días que iba a vir a solucionar. Ainda así, que tamén me poden vostedes consultar, mandei ali ao noso operario municipal para que comprobaran que a situación está. A situación é que non hai conexión reglada ni nada que se lle parece. Entón, eu vou lle dar un tempo prudencial. Se non o que dice vostede, para ter algo que non funciona, que ainda encima a mellor está en malas condicións, pois ou teremos que quitar ou facer un convenio con outra empresa ou con alguén que ao mellor poda poñer outras cousas que ao mellor... Unha pregunta, entre o que é municipal, non? A ubicación e a infraestructura é municipal. No, a infraestructura que son a empresa que fala. Entón está pagando algo ao Concello por situar o soio? No. Entón eso non. Por eso lle digo. Entón, que pasa? Que houve un momento xa fai tempo, se quixo situar como que hai nas cidades e demais, e se sabedes que hai un problema, que a veces é zona de protección do pé e non se entende que non debe. En todo caso, ou se soluciona ou se mandará a retirar. Pero bueno, veciños, xa vos digo, curiosamente, mirade cal é a maior problemática do povo, que falta ahora a temperatura. A costume fai, Jacob. Eu teño unha pregunta, se van a facer algún tipo de cursos ou charlas para a xente, porque empeza a época de carpeo da vecina para reducir o número de venidos para esta primavera. Xa sei que non deberá ser competencia do Concello, pero bueno, xa que nadie faz, pois solicitar que se faga. E despois con respecto a dúbida que estaba falando antes, rogar da Xunta, pois, rogar do Concello que lle solicita a Xunta uns horarios máis normais ou acaídos, ou como queramos chamar, de Ribadavia
a instancias de, bueno, dun deputado, se falou deste tema que vos comentas, porque hai preocupación nos alcaldes, e se dixo que como había unha intención de Xunta de facer algo, pero parece ser que non se concretou, entón estaban ca idea de facer algo desde a propia deputada. Nos entendemos que si que é unha boa idea, nos apoyamos, e se o fan, pois eso está. E incluso creo que ahora falo de memoria, non sei se foi no turno de robos e preguntas e dos demais, a veces me ligo entre que teño xoves e ventas, pero creo que sí que houve unha proposta. Entón, se a fan, pois nós, non se deberíamos ser. E con respecto aos horarios, sí, non solamente con Carballiño. Antes de onte, veu por aquí unha señora me falou da zona de Santa Cristina, concretamente, e me falaba de horarios malísimos para a xente. Bueno, o que había comentado outro día, de que non paraban con frecuencia, ou que ahora que non paraban nas paradas de San Francisco e demais. E lle dixen, pois, fai o favor me traia o nome das empresas, porque claro, eu non podo preguntar por a empresa A si non sei cal é, non? E metemos unhas empresas que, sinceramente, bueno, o mellor deles os coñece, porque eu, na miña vida, en falar dos nomes. Eu se mesmo vou enseñar, porque eu chamei e me dixo que parece que se preguntou que era unha asociación de empresas. O sea que, non sei xa, neste mundo que andamos noutros países. Pero, bueno, me parece unha boa idea e creo que, ademais, tamén hai que decirlo, hai que ser serio. Non me digo, os teólogos tamén están elaborando un plan de transportes e todos temos que ser tamén consecuentes, facerle chegar o que tentamos pertinente, porque eu xa lle fiz chegar, só dixen outro día, outra cousa que me faran caso non. A veces, cando a Xunta, que nos iba de precedente, fai as cousas medianamente ben, tamén nese sentido, e pregunta e nadie lle contesta, pois tamén temos culpa nós. Eu creo que aí temos que ser todos responsables. Que non pagan esa mujer, é moi busto exacto. É que teño aí os nomes, están xos da lei. Unha revisión. Por que non pagan? Pepe. Eso. Bueno, pero non te retiras, sabes? Non, son poucos. Queda pouco tempo, entón se só tivo pouco. Vale. Unha moi antigua como a de Manolo, a da señal de Rivadavia, na estación de autobús en Canavai, a ver en 2 meses que somos capaces de a poñer. Unha señal que indica hacia onde hai que ir para baixo. Un espello salindo da Praza Maior que está roto frente a é importante. A casa que tuvo o incendio, xa sabemos algo para facer algo non, porque retirar unha raya ya parece que pasa por aquí, ya que non está. A xente non está nada seguro, creo. Hai dúas chicas. Unha está retirada. Bueno, pero toda a infraestructura está dañada. É interesante que faga, non? E despois, na zona do Castro de San Paio, agora estamos en época electoral, pode ser favorável para vos. Hai dous postes ali disponíveis duas farolas que están situadas velhas do outro lado. Subindo por arriba, mão dereita. Hai dúas casas ali, son dúas farolas, só a primeira farola. Está descambiado por novas. Vale, temos que non posta. Non poste hai, non vai. Díxome o non nos fiamos por eso, sabes? No, pero, digo, Porque non facen 4 anos. digo, é a actitud Sabes? Agora, eu por isso é igual para mim, verdade? Me dice a conselleira que non falaste nas comisións. Que claro, as comisións tenen en conta que as comisións van a coincidir igual da abril casi a Semana Santa. O martes santo. Xoves. Xoves exacto. Por eso. Entón, O día anterior. o facemos antes, decimos por si alguén se quer ir. A mellor hai conselleiros ou conselleiras que se queren ir. Claro. Se alguén vai a traballar, pero habrá que non vai a traballar. Entón, si queredes que quede precisado
ao 15 ou 16, pois o facemos, e se non facemos, eu non teño ningún problema en que sea un día habitual, eu, dende logo, non podo ter eso. O Jueves Santo, no. No, o día, cando son os xoves, pasan son mércoles. Podemos fazer o tá? E tamén manejamos os resultados. Unha sección moi máis relajada. Entón, que entendo? Que pasan ao luns 15? Sí. Queredes así? Vale. Ao luns 15. Pero que vai... Vale, si estamos todos... Outra vez cousas que non... Vale. Mañana todo de acordo é un día. Vale. Bueno, pues si non hai ningún cambio, se hai ningún cambio, non comunico. Vale, vale. Vale, perfecto. Alguna cousa máis? Non entendo nada. Bueno, gracias. Entonces, llevamos procesamos un escrito en el ayuntamiento hace 3 meses, a finales de diciembre. Ignacio nos ha tenido maravillosamente bien, nos ha dado un montón de información, nos ha colaborado mucho. Ahora estamos en un punto muerto, seguimos negociaciones y deseamos, ha sido casualidad de que justo la semana pasada acabamos de presentarnos en sociedad y justo Rivero en Común de pronto al río con la propuesta. Entonces ha sido una casualidad. Muchísimas gracias. Nos ha atendido también magníficamente. Y ahora teníamos previsto hablar con cada uno de los grupos, con tanto Marea como con PP, como con C, para presentar lo que tenemos y qué es lo que hemos conseguido y cómo está el proyecto. El proyecto es un tema ahí para... El punto flaco es el tema de la viabilidad. Y hay que, esto es bolígrafo. Ya se acabaron los años de vacas gordas de tirar dinero de infraestructuras que luego son muy costosos de mantener, como es el caso del albergue, que no es solamente montarlo, sino que luego el mantenimiento. Y entonces, bueno, pues lo queríamos presentar a cada uno de los grupos y ganamos todos. Esto es un proyecto de autoempleo. Estamos censados y venimos a vivir, tenemos familia aquí, tenemos hijas aquí, venimos a estar muchos años, entonces no es un tema de tirar cohetes para 2 días, a largo plazo. Y muchísimas gracias de que vosotros también veáis que es una idea totalmente necesaria y que bueno, hay una rendija todavía en el mercado, que es el tema de hostel, de nuevos modelos que complementan lo que ya existe, ¿no? Entonces, muchísimas gracias, pues aprovecho ahora, me imagino que vais a tomar un aperitivo, después de cargar los datos y a vuestra disposición. Entonces, de acuerdo con ellos y ya está. Seguro que me ha aportado todo lo que
vinieron, tienen 20, 17 años y vinieron hace 2 años con su padre. Ah, que está en el instituto. La pequeña estudió en el instituto. Ahora está en Orense, en el de Arcos. Vale, yo creí que tenían una cosa aquí o algo. No. Son